Antes de comezar, boas tardes a todos. Antes de comezar esta sesión plenaria, para que conste en acta, gustaríame expresar o sentimiento de pésame por toda parte da corporación polo falecemento de don Carlos Lorenzo Díaz, funcionario deste concello dende o ano 1979. Para a súa familia e amigos, as condolencias de toda a nosa corporación municipal. Ahora vamos a agardar un minuto de silencio polo seu falecemento. Ben, moitas gracias. Iniciamos o orden do día. Primeiro punto, aprobación se procede do acta da sesión anterior do día 11 de marzo de 2016. Hai algún tema? Carlos. Logo pasamos á votación. Votos a favor? Non hai ninguén. Segundo punto, renuncia á condición de socio da Asociación Villas Mariñeiras. Proposta dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais por 3 votos a favor, un en contra e unha abstención, sendo a parte dispositiva desta proposta a seguinte. Aprobar a baixa do Concello de Ortigueira na Asociación Villas Marineras. Segundo, comunicar dita baixa á Asamblea Xeral da Asociación Villas Marineras aos efectos oportunos. Algún tema, Carlos? Sí, nosotros, ou eu, en comisión abstivémonos agardando un pouco o que se comentaba nesa comisión, o que nos comentaba alguén nas redes sociais, favorablemente a seguir. Non hai nada, o sea, ninguén xustificou a conveniencia de seguir razoadamente. Eu penso que foi unha idea boa, ao mellor no seu momento, pero as ideas, como todo, poden ser boas, pero hai que levalas á práctica. É posible que non se traballara o suficiente nesa idea. Entón, pois, como non están os tempos para regalar 6.000 euros, ademais, nosotros pensamos que entre as estrategias de promoción que hai que buscar tamén outras complementarias. Estamos sempre pensando na promoción ao grande, en Fitur, en Internet, en Tour Galicia, pero eu penso que eso debía complementarse cunha promoción máis a nivel de cercanía, é dicir, falando así nun linguaxe que entendemos todos, ir a pescar directamente, é dicir, no Brao, Viveiro está cheo de xente, Ribadeo está cheo de xente, a Mariña Lucense está cheo de xente, As Pontes ten xente e non ten mar, ten esa nova, ten ese lago, pero que non é unha praia de calidade. Vilalba non ten mar e Lugo tampouco ten mar. Entón, que ao mellor eses 6.000 euros empregados de outro xeito en con acabar que todas esas montóns de persoas que están en todos eses territorios que acabo de citar, pois viñeran a pasar dos 15 días que pasan aí, pois unha Ortigueira multiplicada por Ese montón de xente, pois que ao mellor, pois cunha estrategia de promoción directa, enviando a dúas persoas a repartir algún tipo de promoción, pois que podía ser interesante. Entón, pois, desde logo, penso, vou votar a favor de sair de Vilas Mariñeiras e ao mesmo tempo propoñer unha idea nese sentido que habería que desenvolver o grupo de goberno, claro. Ben poidera ser o Concello directamente ou o Concello subvencionando a algunha asociación de hosteleiros locais para facer ese traballo. 6.000 euros dan para ao mellor pescar bastantes persoas que viñeran a pasar aquí un día, 2 días, 3 días, e pouco a pouco, pois, traer máis xente aquí, que é o que nos interesa, non? Entón, nada, voto a favor neste caso. Ben, señor Girón. Sí, bueno, aquí primero me voy, luego me quedo, ahora me voy, ahora ya no se sabe lo que le toca, pues hoy toca irse. Es un poco el criterio que han mantenido ustedes en este año que llevan de gobierno, no lo han tenido nunca claro qué hacer en esta asociación. Yo lo tengo clarísimo. Y es que Ortigueira debe seguir perteneciendo a Villas Marineras, por eso vamos a votar en contra. En el informe que nos presenta el señor alcalde dice incluso que la promoción turística de estas villas marineras es escasa o inexistente, dice usted en su informe, inexistente. Y yo no sé entonces en qué consiste el acto que se celebra mañana, precisamente. Yo no sé si al final ustedes van a acudir mañana a Llanes, si sí o si no. Había un acto programado para mañana sábado, ¿no? Yo no sé si van a acudir o no. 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 Bueno, por lo menos en este punto serán coherentes, porque no sé con qué cara se iban a presentar ustedes. De todas formas, ya les adelanto, les traslado que la semana que viene, una vez que se haya decidido, parece ser que ustedes van a votar a favor de abandonarlas, me pondré en contacto con la presidenta de la Asociación Villas Marineras para decirle que la baja es temporal, de 3 años, que dentro de 3 años Ortigueira volverá a pertenecer a donde no debe irse. Y si no ven rendimiento a Villas Marineras, pues sáquenselos, lógicamente. Son 6.000 euros, ustedes, hasta usted lo dice no es una cantidad demasiado elevada. Simplemente con el acto de mañana igual ya se amortizaba con todas las noticias en prensa que iban a salir del acto de Villas Marineras, igual solo con eso. Pero ustedes no lo ven, vale, yo lo respeto, por supuesto, además. Pero también les digo que dentro de 3 años la idea es volver a Villas Marineras. Por lo tanto, votaremos en contra de abandonar la asociación. Muy bien. Isabel. Paréceme moi ben que teña esa visión de clarividente. Como xa comentamos no pleno, non foi no anterior, penso que foi no de xullo, que a idea que se a primeira idea desa asociación sí que era moi interesante, con unhos proxectos en colaboración con todos os municipios do Cantábrico. Podíamos citar incluso a Ruta dos Faros, que se iba a financiar con fondos da Unión Europea, e nosotros xa nos puñemos en contacto con varios concellos que se deron de baixa, cos técnicos de turismo, non cos políticos, e dixeron que ao final esa boa voluntad pois quedou niso, nunha boa voluntad. Por outra parte, acudeuse á asamblea ordinaria que se celebrou o 23 de outubro para darlle outra volta a ver se era conveniente continuar ou irnos. Cambiouse a directiva, pero saliron novas ideas tamén, pero chegada a este momento todavía non se fixo firme ningunha. Neste tempo, non solo, porque vostede se acorda, díxome que eran os concellos que se foran que eran gobernados por Bildu, non sei se se acorda, Ribadeo non está gobernado por Bildu, turísticamente eu penso que ten... Perdone usted, los del Por País favor, Vasco. Por favor, señor Girón, por favor. Es una aclaración. Señor Girón, por favor. Es una aclaración. Pero está la portavoz hablando, usted. Ah, ya tendrá, De todas formas, Disculpe la interrupción. De todas formas, eu volvo a decir que falei con técnicos, non con políticos. Entonces, Ribadeo, que é unha das zonas turísticas que máis cercanas temos, pois xa se foi, e Viveiro está, que ocupa a vicepresidencia neste caso, tampouco ve gran intento de conseguir eses proxectos co que foi creado isto. Ben. Le aclaro solo lo de Bildu, Sí, es una aclaración. Sí. Bildu era solo en el País Vasco, no en Ribadeo. Claro, por eso, yo ya lo Hasta digo. ahí no hace falta explicarlo más, ¿verdad? No, pues ya está. Ya. Nosotros simplemente decimos que, como dice usted, no estamos por tirar dinero. No. Y ahora mismo estamos en el momento de decidir de salirnos de esa asociación, que ya lo intentamos en otra ocasión y dimos otra oportunidad, porque a mí me llamó el alcalde de Bayona para que continuáramos, porque, bueno, como dice Isabel, pues iba a haber, pues, una serie de cambios, una serie de proyectos nuevos y todo eso, pues bueno, nos convenció un pouco en el sentido de que continuáramos un pouco máis, pero con la condición de que si esto no cambiaba, que nosotros marchábamos, porque estamos a tiempo de recuperar parte de esos 6.000 euros que los años anteriores, digamos, que se estuvieron tirando. Nada más. Por tanto, pasamos a la votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstenciones. Bien, siguiente punto. Ratificación da resolución da alcaldía. Sí, perdón. Sí. Siguiente punto, ratificación da resolución da alcaldía número 227/2016, pola que se aproba o prego de características técnicas para o suministro de sinalización de recursos turísticos de lugares incluído no Plan de Acción Social PAS 2015. Visto o requerimento da Diputación Provincial relativo ao proxecto titulado Sinalización de recursos turísticos e de lugares incluído no Plan Provincial de Acción Social ano 2015 PAS 2015, no que se fai constar que, segundo o informe técnico relativo a esta actuación, o expediente debería tramitarse como un suministro, consecuentemente deberá elaborarse o prego de prescripcións técnicas correspondente e subilo á plataforma. O Concello deberá aprobar o prego de prescripcións técnicas polo órgano competente. Resultando que o Concello Pleno, en sesión do día 14 de decembro de 2015, aprobou o Plan Provincial de Acción Social, no que se incluíu, entre outras actuacións, sinalización de recursos turísticos e lugares cun orzamento total de 30.194,30 euros. Así mesmo, facultábase expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Resultando que en cumprimento do citado requerimento da Deputación Provincial redactouse o correspondente prego de prescripcións técnicas e características técnicas para o suministro e sinalización de recursos turísticos e lugares, o cal contempla unhas pequenas modificacións con respecto ao proxecto aprobado inicialmente. Modifícase a ubicación de catro sinais debido a que a Axencia Galega de Infraestructuras non autoriza a instalación das mesmas en terreos da súa titularidade. Increméntase o número de sinais debido a que no proxecto contémplase as partidas para os gastos xerais, beneficio industrial, etc. Os importes de ditas partidas destínanse ao financiamento de máis sinais. Minórase o importe do orzamento total en 101,63 euros ante a imposibilidade de cadrar os importes. Pola Deputación Provincial infórmase a este Concello que toda a documentación do PAS deberá achegarse á plataforma o día 9 de maio actual e tendo en conta que está previsto que a sesión ordinaria do Concello en pleno terá lugar o vindeiro 13 de maio, co fin de evitar os prexuicios que suporía para os intereses municipais non presentar a documentación nos prazos establecidos, no uso das atribucións que están conferidas, resolvo, primeiro, aprobar o prego de características técnicas para o suministro e sinalización de recursos turísticos e lugares cun orzamento de 24.869,98 euros máis 5.222,69 euros de IVE, o que fai un total de 30.092,67 euros. Segundo, aprobar en consecuencia as modificacións que dito prego de características técnicas supón con respecto ao proxecto, que xa han sido expostas. Terceiro, da presente resolución adoptada por razón de urxencias darase conta ao Pleno na primeira sesión ordinaria que celebre para a súa ratificación. E expedir certificación da presente resolución para a súa presentación na Deputación Provincial xunto co resto da documentación. Solamente aclarar que a Deputación exigiu no seu momento que isto fora obxecto de acordo plenario, pero días máis tarde sinalouse que era suficiente co decreto da alcaldía, polo tanto, xa estaba incluído no orde do día e, polo tanto, pois mantense a ratificación deste decreto. Algún tema que comentar? Entendo, polo que lle acabo de escoitar ao señor secretario, que non hai nada que comentar, non? Porque é un erro da Diputación. Sí. O sea que non procede debatir isto. De todos os xeitos, eu íame abster porque entendo que máis ben é unha cuestión técnica, non? Sí. Pasamos de todas formas a o que é a votación. Logo, votos a favor. Unanimidade. No, No. abstención. Ah, perdón, unha abstención. Abstención. Perdona. Sí. Seguinte punto, recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2016. Proposta dictaminada pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais por tres votos a favor e dúas abstencións, sendo a parte dispositiva da proposta a seguinte: aprobar o expediente número 2/2016 de recoñecemento extrajudicial de créditos e levantar o reparo de intervención. Segundo, recoñecer as obligacións correspondentes por importe de 96.425,52 euros conforme ao anexo que consta na proposta. Sí. Carlos, algún tema? Non teño moito que dicir, son facturas que debemos e non queda outra que pagalas. Únicamente quería dicirlle unha cousa que tamén é técnica, penso que é técnica. Na asignación aos grupos políticos, ao grupo municipal do BNG correspondíanlle 700 euros que foron gastados en eses cuaderniños que fixemos, que aínda non os repartimos todos, vamos ir repartindo así pa manter as cousas frescas, digamos. E tamén, pois, prácticamente nada de material de oficina, uns cartuchos de impresora para compensar. Non temos pensado seguir facendo uso deses cartos que nos toquen este ano, porque, entre outras cousas, esta persoa está facendo de banqueiro do concello. Quero dicir que cando se vai pagar iso? Porque eu xa paguei as facturas. <laughs> Entonces, como é unha cuestión técnica, non sei se tiñan que vir aquí ou se non teñen que vir aquí. No, aquí respondemos. Sí, algún tema máis? Sí. Non pasa nada, eh? A casa non cae de momento, pero... A ver, este es el segundo reconocimiento de crédito que tenemos y en el primero nos abstuvimos, entre otras cosas, porque lo trajeron por urgencia y no lo vimos, que también, por cierto, nos gustaría ver en su momento, pero bueno, lo solicitaremos por escrito para que nos lo dejen ver. Pero en este le tenemos que votar en contra, porque me imagino que habrá leído, señor alcalde, el informe de intervención. A este reconocimiento de crédito, el servicio de intervención pone un reparo suspensivo. Y leo un poquito solo, un poquito por encima los motivos. Se formula reparo por ausencia do procedimento de contratación dos servicios e suministros que se indican na seguinte táboa. E un montón de suministros. En relación a estes gastos, cabe facer os seguintes reparos na tramitación destes debido á omisión de trámites esenciais de procedimento que derivan nun fraccionamiento do obxecto do contrato. Estase a producir un fraccionamiento do obxecto do contrato, producíndose omisións de trámites esenciais de procedimento. No leo por mantener, digamos, el anonimato de las personas que facturan, pero bueno, tampouco tiene demasiada importancia. Por último, se advierte da necesidade de que se leve a cabo un control exhaustivo do gasto por parte dos órganos de goberno, podéndose aplicar o sistema de propostas de gasto, a fin de que estes non se fagan sen contar co crédito orzamentario para elo. Visto este informe, tendrán que entender que nuestro voto sea en contra. Home, sí. Home, sí. Isabel. Vamos a ver, parte do reconocimiento extrajudicial de crédito, tanto o anterior como este, quérolle recordar que aínda forman parte algunhas das súas facturas. É un apunte. No, apunte lo que quiera. No. Sí, algunhas incluso desde o 2014 Sí. Que cando chamei ao proveedor me dixo, buf, xa non contaba con elas. Sí. Pero bueno, partindo deste, o que se entendo eu, que o que se refiere a intervención é que existen unha serie de facturas periódicas no tempo que poden ser mantenimiento de vehículos, seguros, gas natural, mantenimiento de ascensores, etcétera. Que pode pensarse que son contratos, co cual iso tense que salir a concurso e iso leva unha serie de tempo pa preparar todos eses contratos pa adjudicarllo a unha empresa. Ese é o que quere dicir o informe de intervención. Sí, esa situación e a viña mantendo vostede no goberno anterior. No, sí, non é cierto. Sí. No. Non ten contrato ningún de suministro. ¿Cómo que no? De suministro eléctrico no había. No. De telefonía no había. De mantenimiento de fotocopiadoras no había. Sigo. De Claro los que sí. seguros, No. de los seguros no, Seguros del mantenimiento del ascensor Pero tampouco. No lo Son gastos De que se gas van natural acumulando tampouco. e non estaba no período anterior. Detéctase esa irregularidade e o que procuramos agora, o que procura a intervención, é que se corrija, non é que nosotros o estemos facendo mal. No, ¿cómo que no? No, é simplemente que eso de atrás estaba mal e ahora hai que corregirlo. Pero señor, lleva usted un año ahí. No, pero no, claro. Lleva usted un año. Ya, pero pero estaba es mal que de antes. Es que esto que va hasta el siglo XIX, hombre. No. Estuvo. Pero es que le está diciendo que son facturas Usted suyas, estuvo hombre, mírelo. siete. Sí, no, yo estuve 16. Sí, pero Antes bueno. era concejal de Hacienda. Mire. Pues mire. Mire. Pues lo tiene bastante mal. No, pero lo tengo bastante bien. Pero hagan caso al informe de la intervención. Sí. Hagan caso, háganlo. Porque antes se hacía. Acabo de ver Sí. Antes se hacía. Pero entonces usted, la flota de vehículos, sabrá que tiene que ser a concurso. Y yo que sepa, aquí no hay. Pero, señora concejala, hombre, Dígame. pero vamos a ver, hombre. Pero si es que aquí le enumeran una docena de ellos. Claro. Una docena de Sí. ellos. Claro. Y no sacan ninguno. Y llevan un año. Ya. Y no sacan ninguno. Ya. Yo no digo que alguno de estos Pero es que no se sacara antes. Ninguno. Pero que ninguno. Ninguno. No, hombre, pero búsquelo Ninguno. usted, hombre. Pero si tiene usted, bueno, tiene fácil. Ninguno, sí. Entonces va el lunes, lo pide y se lo dan. ¿Sacó? ¿Sabe cuál sacó? El de Vodafone. El de El de telefonía. Vodafone lo sacó, sí. Claro. Con 30 líneas, creo, y después las amplió a ciento no sé cuántas. Hombre, pero Ese no, sí que no lo sacó. exagere, por favor. Ese sí no que lo exagere, sacó. hombre. Ese Que sí no, que lo eso no saqué. es cierto. Ese sí que lo sacó. Bueno, Que no es ya está, bueno. porque ese es un tema que sabemos de sobra, sabemos como está. Nosotros lo que pretendemos es que, siguiendo as instrucciones de ou seguindo as instruccións de intervención, que esta situación se regularice. Están, non se van regularizar, vámoslo a regularizar. Todos esos contratos que están sin facer e que se estaba gastando máis do debido, como vimos e como ahora podemos ver que antes non podíamos, pois bueno, pois ahora vámoslo a arreglar e vamos a cumplir coas instruccións que nos dice a intervención, como debe ser, como debe ser. Guste ou non guste, xa sei que a vostede non lle gusta, que lle gusta ler a parte bonita, digamos, do informe de intervención, pero nosotros estamos para facer o noso traballo e facelo ben. Ah, vale. E nada máis. E pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Siguiente punto, mocións de urxencia. Temos algunha moción de urxencia? Carlos? Non. Non. Rafa? Isabel? No. No. Siguiente punto, dar conta do informe trimestral de intervención sobre o grado de cumprimento da Lei 15/2010 do 5 de xullo, trimestre de 2016. Teñen conta de toda a documentación? Carlos, tes conta de toda a documentación? Sí. Rafael? Sí. Siguiente punto, dar conta da resolución da Alcaldía 134/2016 pola que se aproba a liquidación do orzamento municipal do ano 2015. Teñen toda a documentación? Carlos. Non teño nada que dicir sobre iso. Rafael? Non. Siguiente punto, dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Algo que dar conta. Sí, eu quería preguntar Sí. pola 173, designando letrado para a defensa do Concello nun procedimento. Que procedimento? Non sei. Porque non é a dos Montes de Loiba, non? Esa é outra. Sí, algunha pregunta máis? Se vai a comprobar ahora mismo. Claro. Sí. Sí, é o expediente de Campo da Torre, non, Isabel? Podes explicar, por favor? Sí. Sí, pero Sí. Sei que hai unha reclamación judicial posta por parte de un heredeiro que está pendiente dun cobro que a anterior corporación esa cantidad que lle corresponde aos herdeiros que non está aquí en España. Foi depositado na caixa de depósitos, entonces ahora esa persoa pois quere recuperar o que é ese diñeiro. Entonces inicias un procedimiento judicial, entonces hai que designar abogado por parte do concello tamén para comprobar que ese heredeiro é o verdadeiro heredeiro que lle corresponde esa cantidade. Sí, exactamente. Trátase de eso. Algún tema máis de algunha resolución? Ou pasamos ao seguinte punto? Rogos e preguntas. Sí, claro. Empezo eu, non? Sí. Bueno, vou empezar polo tema que, como vostede pode comprobar, trouxo a parte do público que está aquí hoxe da parroquia de Loiba. Sí. A ver se o explico ben, eh? Bueno, na guerra electoral, cando hai eleccións, a min se me acusaba de que non iba ás parroquias. Pero claro, o tempo veu a demostrar a que iba vostede ás parroquias. Vostede iba ás parroquias para arrebatarlle a alcaldía ao Partido Popular, do cal todos nos puxemos contentos aquela noite, eu funo felicitar á sede. O que pasa que o tempo veu a demostrar que o fin no que coincidíamos, non xustifica os medios, polo menos na miña maneira de velo. Entón, vostede no mitin de Loiva hai un ano alentou aos veciños a seguir loitando polo que vostede lles dixo que era o seu monte. Sí. Pese a telo perdido en pleito recentemente. Cree vostede, no fondo, agora que é alcalde, vamos a esquecer as estratexias procesais, cree vostede que os veciños son os propietarios do Monte de Loiva ou cree que é o Concello de Ortigueira o propietario? Ben, vamos, xa lle respondemos ahora mismo. Señor Girón. Señor Girón. Bueno, non hai máis preguntas. No, moitas máis. Sí, no, pero prefiero continuar cas preguntas. Respondemos as ahora. No, se quere sígolle co mesmo. No. Eh? Sí, continúe con mesmo. Sí, mire. Vostede afirmou en numerosas ocasións que estaba a favor da loita que estaban a levar a cabo os veciños e que lles axudaría a conseguilo. De que maneira, preguntan os veciños, de que maneira está vostede axudándolles? Despois hai un tema, porque eu recordo que houbo unha comisión informativa para decidir non, para informar, por eso informativa, de si nos íbamos a personar como concello nesa defensa dos intereses que son do concello opostos aos dos veciños, e designouse como abogado ao señor Abuín Porto, que eu non coñezo de nada, por suposto, pero claro, ahora entérome que é o mesmo abogado que defende os intereses dunha famosa empresa local que actúa pola parroquia de Loiva. Entón, pois paréceme un pouco complicado que un mesmo abogado pois poida defender intereses que poden nalgún momento ser opostos. Entón, era outra pregunta que lle queríamos facer. E tamén a dona Isabel Rego lle quería facer unha pregunta na mesma liña, xa máis ou menos xa sabe por onde vai. Si me permite unha broma, vostede sabe que a princesa do Estado español, Letizia, era a máis republicana de todas. Era antimonárquica, pero claro, agora defende todo o contrario. Entón, a pregunta é, que lle dicía vostede aos veciños de Loiva, da asociación da que vostede formaba parte, que iba a facer cando chegara ao Concello? Ou é que nunca soñou con chegar ao goberno do Concello? Mire, eu como non teño a bola como o señor Girón, pois non soñaba, non? De la leche. Sí, vale. Vouche contestar moi rapidamente. A Xunta Directiva da Comunidade de Loiva sabe perfectamente cal é a miña postura, porque xa lle la fixen, xa lle la trasladei, e xa lle la trasladei cando formulei a miña renuncia como secretaria da Comunidade de Montes. Entonces, creo que está suficientemente aclarada a miña postura. A comunidade de Loiva, que penso que é a parte máis interesada, sabe cal é a miña posición. De feito, a comisión informativa que te refieres tú, que era para nomear o abogado, eu mantéñome, abstéñome, pero bueno, eu espero que se faiga xusticia, pois o Monte de Loiva. Pero, sin embargo, na comisión de goberno vostede votou a favor. No. Ou non estaba? No. No. Pois eu teño un informe que me No. felicitaron os veciños no que No. di que foi aprobado por unanimidade. Pois sería por error. Eu estúveme en todo momento nese tema. Pois aí o señor secretario ten que corrixir ese erro. Hubo unha rectificación del acta en unha sesión posterior. Eu en todo momento me abstuve. Está todo preparado. Bueno, digo porque eu teño aquí unha certificación do señor secretario na que di que foi por unanimidade. De feito, a Xunta Directiva sabe perfectamente que eu me abstuve. Bueno, pois tiñan, eu comunícolle que tiñan esa dúbida. Pois non, porque non hai dúbida ningunha. Tiñan unha certificación que falaba de unanimidade, sí. E despois, sí é verdad que a mí me contaron que vostede lles dixo... Pero usted estaba comigo cando eu votei e me abstuve. No, na comisión informativa eu acórdome que vostede se abstivo. Claro. Pero Pois na comisión de goberno, Pois eu manteño o mismo criterio. Pois aí é onde figura unanimidade, eh? E iso... Eu manteño o mismo criterio. Ai, non te Además, o que dude do meu criterio é que non me conoce a mí para nada. No, a ver, eu tiña unha certificación dun secretario, non é dubidar do seu criterio, pero, a ver, non hai problema que... Usted acórdase que eu na comisión informativa... Diso acordo. Primeiro non me acordaba, cando falei coa xente da asociación, pero despois, cando fun para a casa, rebobinei e dixe, efectivamente, tal. Ben, Isabel, queres explicar? Bueno, eu a miña postura xa a dixen. Eu póidome empezar no 2005, que iso empezou o procedimiento, un procedimiento moi largo, moi duro, además están aí partes dos meus compañeiros, a ver como empezo. Iníciase un procedimiento, declárase un órgano superior ao Concello, declara o monte comunal en mano común, dúas veces, houbo dúas resolucións, a par que estábamos nosotros tamén estaba o monte comunal de Mañón. En octubre ratifícanolo, en maio ratifica, o sea, é primeira de sentencia do Xurado de Montes dándolo, e en outubro pois concédenos novamente. Aí xa se terminaría a vía administrativa, é dicir, ao ser un órgano superior o que dá a titularidade do monte en mano común, pois con iso xa sería suficiente. Como a anterior corporación non lle debeu gustar, non sei por qué, iníciase un proceso contencioso administrativo, cousa que non fixo o Concello de Mañón. O Concello de Mañón xa parou nesa resolución do Xurado Provincial de Montes. Entonces, agora nosotros encontrámonos con unha demanda da Comunidade de Montes, vía civil, e o Concello pois, tense que personar, porque senón incurriría nun delito de rebeldía. Brevemente, vou deixar un término dos anos 2008 ao 2014 con unha sentencia firme, con un incidente de nulidad, e con todo. Entonces, ahora estamos no procedimiento de vía civil, no que se están aportando as pruebas e pa despois haber un xuicio e, dunha vez por todas, saber de quen é a titularidade do monte. Por parte do Concello, que hai agora e que non había antes? Pois transparencia. E pódenllo dicir os veciños de Couzadoiro que este ano souperon por primeira vez cales foron os ingresos que tuvo ese monte comunal de Couzadoiro. Se me permiten unha última cousa, eu en ton constructivo, porque eu nin son o xuiz, nin participo nese xuicio, eu penso que vostedes, en tanto non se resolva o xuizo, debían facer con total transparencia todo o posible para que os ingresos íntegros dos montes de Loiva pois se invertiran na parroquia aceptando propostas dos propios veciños da asociación, da comunidade. Que está un pouco mal informado, porque No, aí é unha proposta, eso non, no, estou informado. É que a comunidade de Montes de Loiva, desde a resolución do 2008, a empresa eólica estalle pagando á comunidade de Montes. Non está recibindo ese canon o concello. E a Madeira tamén. E Madeira tamén. Moi ben, eu Ben, quería... Eu quero dicir o seguinte, eu fixen campaña electoral en Loiva, cos veciños de Loiva por dúas veces. E visitei os veciños casa por casa, moitos están aquí e coñécenme. Pola súa parte, isto é política e que se faiga política e que se faiga oposición é todo moi normal. Eso é normal. O traballo do Concello día a día tamén é normal, tamén o teño que facer. Eu digo e dixen o que manteño. Eu gustaríame que os veciños de Loiva que acrediten que a titularidade dos terrenos é súa dunha forma ou doutra, ou que o Concello na ten no seu momento, que esa propiedad que a xestionen eles. Pero digo o mismo dos veciños de Couzadoiro, de Loiva que dos de Couzadoiro e outros. Se o monte é deles, que sea deles. É o mismo que dixen en todos os mítines e que vos dixen. Cada vez que fun a Loiva, o manteño, porque sei que temos moito monte que non temos atendido. E que é un dereito, que non, unha propiedade que non ao seu momento lle foi retirada a forza, se é o caso, se nese momento se retirou eso, supostamente, pois ahora mismo que se lles devolva porque o dereito é deles. É moi fácil que vos digan 50.000 cousas, que nosotros antes dixemos unha cousa, ahora dicimos outra, que nosotros antes tiñamos unha postura, ahora que ganamos as eleccións xa pensamos de outra maneira. Non é certo para nada. Simplemente, quen puídose solucionar, como dixo Isabel, no seu momento. Naquel momento non se deu solucionado porque non se quixo, noutros ayuntamientos si se solucionou. Eso sabédelo vosotros mellor que a nosotros. Nosotros ahora estamos subidos nese proceso, ese proceso ahora hai que mirar de acabalo da mellor forma posible. Ahora, estamos nese momento de que nos plantexa unha demanda que está en todo o seu dereito, nosotros vémolo como algo normal, antes seguro que se veía como algo de rechazo, algo de enfado, para nosotros é normal. Nosotros claro que nos temos que personar, seguimos os consellos que nos din o secretario do ayuntamiento do que debemos facer por lei e o que non debemos de... Eu á cárcel non quero ir. Eu seguro que vosotros, calquera de vosotros que este no meu sitio, faría exactamente o mismo que estou facendo eu. Facer o que me di o secretario no seu momento. Designar un abogado, non se designou un abogado, é o mismo abogado que había antes e continúa con o mismo proceso porque eu pregunto e o que se me di que é normal, é o que conoce ese caso e bueno, continúa con ese proceso. Pero a miña ilusión é que isto que acabe algún día. En que cambia que vos prometín a todos os veciños de Loiva no seu momento? Transparencia total e absoluta. O outro día estuve en Couzadoiro e como vou a Couzadoiro hei de ir a Loiva tamén explicarvos isto e Isabel comigo ou quen faga falta. Leveille as cuentas todas, as facturas de toda a madeira que recibimos, dos ingresos de madeira que se recibiron, incluso algunha do ano anterior, 2014, pero que se cobrou no 2015. E leváronse os ingresos dos parques eólicos, levouse absolutamente todo. Formei parte da asamblea no momento final, cando me deron entrada a primeira parte e unha parte dos veciños, cando me deron parte, eu entrei e expliquei todos os datos do concello, da súa situación, un domingo pola tarde. O mismo que fixen en Couzadoiro, vouno facer en Loiva en todos os sitios. A documentación que hai neste concello é vosa e tédela a disposición total e absoluta de todo o que hai. Cando teñamos a mínima opción de que se vos reconozca eso e que sea dentro dunha forma legal, vosotros vades ter sempre o apoio noso. É dicir, non vamos ir en contra dunha cousa que non temos por que ir. Pero, legalmente, pensade que eu teño que facer o mismo que faríades cada un de vosotros. Cumplir. Porque senón, a min vanme meter na cárcel e pa aquí vai ver outro. Eso está clarísimo, que é o que espera quizás que moita xente, que é normal que o esperen, pero que nunca, jamás, e aquí tedes unha boa representación de Loiva, que vos diga nadie no meu nombre que eu antes vos dixen unha cousa e agora vos digo outra. Jamás, porque eso doime a mí moito e doille moito máis a Isabel, que é desa parroquia e que forma parte que formou parte do voso equipo e que bastantes disgustos tuvo hasta ahora. Pero isto non nos dá toda alegrías, tamén temos ese tipo de disculpas, de disgustos. Agora vos digo que esteis tranquilos. Agora hai que pasar por este proceso, o día 30 reiníciase outra vez, apórtanse as pruebas, vosotros teredes que aportar probas, o Concello tamén vai ter que aportar o que o ten, si o ten, vale? Ese é o que hai, e seguimos pa diante. E chegado o seu momento, veremos como sale. Temos a situación de Couzadoiro. En Couzadoiro fíxose un acuerdo, un contrato que con pouco valor xurídico, claramente xa vos lo digo porque xa o miramos, simplemente o que se fixo foi unha declaración de intencións que non ten ningún tipo de respaldo xurídico, que mañá ven outro alcalde que non lle interesa seguila e non ten por que facelo, non ten por que facelo, señor Girón, que eso dígolle a vostede que o mirei ben. Eu vou manter ese contrato que hai, pero porque o quero manter, pero vai vir outro despois e di que no, e o que vostede firmou alí non vale casi absolutamente para nada, para nada. Eso, bueno, eu podo dicir porque os informes de secretaría, os consellos e os informes xurídicos din o que hai. Co cal é moi fácil engañar a xente. E hoxe aquí tamén é moi hoxe aquí, pero o que o firma usted non vale de nada. É bastante lle custou firmalo, bastante. Pero nosotros firmamos eso e máis darlles transparencia total. Total e absoluta, que vostede non lle deu. Pero continuo falando. Que firmou usted? Eu firmei cando tiña que firmar en Couzadoiro. El que? Que bueno, firmou? Non deixe de falar, por favor. Explíquenos. Que firmou usted? Por favor, estou falando, non me interrumpa. Logo dígovos que eso, que seguiremos traballando, que seguiremos adiante. O acordo que teñen en Couzadoiro pode ser, se as cousas pois salen dunha forma que non, digamos que non sea a favor vosa, polo que sea, sempre se pode manter. Sempre se pode manter. E é máis, vai chegar un momento que no 2018 que teñamos que desconsorciar os montes, ou que os vamos a desconsorciar. E eu, nese momento, e o meu equipo de goberno, o que queren facer é que os veciños xestionen eses montes. Que os veciños os xestionen. Pero aínda tedes moito que andar hasta ese momento. Pero que pensedes que dentro do que é o noso traballo cumprindo a legalidade, tedes todo o apoio. Isto estou dicindo públicamente e no pleno do Concello, que é o máximo órgano desta institución, e ante vosotros, que non vos engaña nadie. Que teño que facer o meu traballo? Por suposto. Que ibades facer o mismo que fixen eu? Tamén, calquera de vosotros. E que fai, é o mismo que fai Isabel? Sí. Absterse cando se ten que abster, porque non quere entrar, e ahora, pois podería aclarar moitísimas máis cousas. Pero damos a cara, estamos aí. Pero que non vos digan que o que dixemos antes agora xa non é. Eso é mentira. Eso é mentira. Eu vos estarei sempre, Carlos. Sempre ao lado dos meus veciños e cumprindo como ti cumprirías se tú estás aquí sentado. O mismo. Non ibas a facer de outra forma As porque non ibas a poder. Preguntas iniciales eran máis sinxelas, sí. pero lóxicamente ao recibir a información dos veciños, xa, pois, lóxicamente, xa, pero eu non veño aquí de salvador dos veciños. Bueno. Eu non veño aquí de salvador dos veciños. Outra pregunta que me facían, si, sí. Solo quiero hacer una aclaración con respecto al acta. Le recomiendo que consulte usted el acta del 16 de febrero, que es cuando se produjo la corrección del acta de 23 de noviembre. De acuerdo? Muy A la que tiene usted acceso. Sí, hai unha corrección de errores de acta de Xunta de Goberno Local donde dice que hai que é advertido un error de transcripción no acta da Xunta de Goberno Local de 23 de novembro de 2015 no punto 3 da orde do día, persoamento no procedimento ordinario 311/2015 como consecuencia da demanda interposta pola Comunidade de Monte Veciñal en Man Común de Loiva e no seu caso designación de letrada e procurador para a defensa dos intereses do Concello, onde di, sometido o asunto á votación, a Xunta de Goberno Local por unanimidade dos seus membros adopta o seguinte acordo. Aí debe dicir, sometido o asunto de votación a Xunta de Goberno Local por 4 votos a favor e a abstención de doña Isabel Rego, adopta o seguinte acordo. Vale, aí quedou, bueno, quedou corrixido de que en ese momento Isabel abstúvose, que foi un error. Non era en ningún momento o meu ánimo No, bueno, sí, bueno. Pero, bueno, desconfiar do secretario, simplemente que eu tiña unha información que non coincidía. Eu entendo co que a concelleira Isabel Rego lle dixera aos veciños. Entonces, pois, aclárase e non hai ningún problema. Entendo a sensibilidade dos veciños, entendo a preocupación, entendo todo o que levades pasado desde o ano, pois, 2005 en adiante. Se eu estuvera de alcalde en ese momento, non estaríades aquí, eso teño moi claro. O monte seguro que estaría xestionado por vosotros, e eu vou seguir tirando pa diante, dándovos toda esa información que lle dou aos veciños de Couzadoiro e aos outros, estando alí un domingo pola tarde, cando haxa asamblea, expoñendo cales son as contas do concello nunha pizarra, como estuveron alí todos, os podedes preguntar. Nunca tal transparencia tuveron de todo o que hai neste concello. A información que hai neste concello é vosa, absolutamente vosa. Que é fácil dicir que a culpa tal... Sí, claro que sí. Pero aquí hai que culparse con feitos. Non, nosotros levamos aquí 10, 11 meses, estamos traballando, o día a día é sí, pero cuidado, que isto hai que ver en que acaba. E no momento en que acaba hai que ver que solucións temos e que homes e mulleres forman este goberno. Esperade ese momento. É o que vos quero dicir no pleno, que é onde eu teño que dicir. E nada máis. Mais rogos, máis preguntas? Sí. O ano pasado, a finais do ano pasado, aprobamos por unanimidade unha moción que presentou o noso grupo, aínda que son eu solo, pero o noso modesto grupo, sufriran na menor medida posible os efectos do catastrazo este famoso, non? Entón había unha parte da moción que era instar a outras instancias, que é o fácil, non? Decirlle á Xunta, mira, que estades fastidiando os veciños, pero hai outra parte que sí que é competencia de aquí deste concello, que era dar cumprimento, con máis motivo aínda polo problema do catastrazo, doutra promesa electoral que era a baixada do IBI. Ten previsto algunha decisión nese sentido? Sí, tan pronto poidamos, nosotros xa o dixemos en campaña electoral, era o noso programa e mantémoslo. Tan pronto poidamos baixar ese gasto, baixámoslo. Vamos a revisar todo, vaise revisar a parte de rústica, vamos a revisar a parte de urbana, vamos a ver como podemos facer todo, pero nosotros o que queremos baixar ese tipo que temos. Temos o tipo máximo, 0,66, se puxo no seu momento. Sempre que non lo temos o plan de axuste, sempre que non lo permite, temos que buscar a forma pa que se poida facer. A idea é esa, e o que queremos é quitarlles gastos aos nosos veciños. Pero para este ano? Teño moi claro. Se podemos para este ano, para este ano, se podemos. Se tan pronto poidamos, vámoslo facer. Eso está claro. Vale. Tamén, bueno, axuda que bueno, melloramos a economía do concello, como vai dicir Isabel dentro dun momentiño. Entonces, pois bueno, esas cousas temos que ir apretando o cinto cada vez máis. A veces pásanos factura porque vese que hai moitas cousas que temos pendientes que nas podemos facer. Pagar, temos que pagar o que nos deixaron pendiente, a herencia que nos quedou. Tan pronto cheguemos a ese momento, e co aforro que estamos facendo, sobre todo na parte de obras e servicios, que é bastante significativo, pois podemos compensar ese tipo de gasto. E outros tipos de aforros que vamos a facer e que xa nos comprometemos, que sabemos que para os veciños non lles aportan absolutamente nada. Vale. Unha nova E pregunta. Que non teñen por que pagarlo. Depuradoras. Isto non é culpa súa, eh? Nos anos das vacas gordas aquí hubo unhas inversións para... levantouse Ortigueira totalmente para instalar a depuradora, para separar fluviais de fecais, pero o tempo veu a demostrar que aquilo era máis facturación que efectos reais. Teño coñecemento de moitos puntos nos que as pluviais van mesturadas coas fecais. Si sumamos o consumo de todo o concello e a cantidade de auga que chega á depuradora, pois o desfase é moi importante, quere dicir que está todo mal canalizado. Entón, ao final, o resultado é que estamos pagando unha factura de auga importante que, bueno, podería considerarse xusta no caso de que fora acorde co servizo que se presta. Calquera que lexa a factura ve canon de saneamento, non sei que, non sei cando, bueno, estas. Estas argucias que ten o Estado, en xeral o Estado, non vou dicir a empresa, porque a empresa fai o que se lle permite facer, eh? Entón eu penso que o precio da auga é totalmente inxusto por todos estes motivos. Vexo que hai unhas pequenas actuacións intentando mellorar eses erros que hai na zona da Preguiza. Desde logo é un desastre, eso teño eu coñecemento bueno, pola miña outra faceta, pola miña faceta profesional, que eu non son profesional da política de momento, tampouco que ninguén pense que teño excesivo interés en ser. Espasante, tamén preguntei a principios, bueno, nos primeiros plenos, con tempo, para saber si para este verán poderíamos ter funcionando a depuradora. Seguramente xa sei que non, pero si me gustaría saber, pois, como están eses trámites, si é que hai trámites ou si é que si se poden facer. Pois mira, estábamos cotando os presupuestos, pois temos dous, un é de 64.000 euros, 64.448,87, e outro de 47.963, pa poñer a andar o que é solo a depuradora, sin contar os bombeos que aínda estuvemos mirando esta semana. Entonces estamos a ver se o damos posto en marcha antes do brao, que vai ser un pouco complicado, pero andaremos aí. Estamos en negociacións con Viaqua pa ver se negociamos de alguna maneira, porque como liquidez non temos, a ver como podemos amañar para ir arrancando o tema este, porque é un tema que urge, é importante poñer a andar. Aos turistas imos dicir que a auga da praia da Concha está limpa. Que non grave o señor operario da cámara. Temos bastantes problemas en toda a rede de saneamento. Sí, en toda. Bastantes problemas, temos que ir solventando según poidamos. E bueno, a idea é non deixar de traballar e continuar. Co tema da agua, do que pagamos e todo eso, tamén se está a revisar e queremos, bueno, de alguna forma fiscalizar, ver que eso está en orden. Vámoslo a mirar e explicarle aos veciños como está. E se hai unha solución, aplicala, claro. Bueno, outra pregunta. Non vou insistir ca rectoral porque xa penso que xa todo o mundo coñece a miña posición. Penso que vamos gastar unha pila de cartos aí innecesarios, pero sí quería comentar doutra vivenda que me comentaron os veciños da rúa Amargura, que coñecen perfectamente, que ten un perigo importante. Outro día pasei por aí, vin unha valla, pero a valla é simbólica. A valla lembra pois un sinal de tráfico que a min sempre que a vexo me parece o engano máis grande do mundo. Cando vas por unha estrada así de montaña, che di perigo desprendementos. Que che din que pases, que non pases, que si pasas non paga o seguro, que... O sea, ese é o maior engano que hai para min é esa sinal, eh? Está dicindo perigo desprendementos. Sí. Pois aquí o mesmo, esa valla que vostedes puñeron alí é simbólica. Entón eu penso que hai que exixir ao propietario que actúe, que vexo unha actuación complicada pola dificultade de meter aí maquinaria, ou se non tería que actuar o concello e cobrarlle os gastos ao propietario, que non sei quen é, tamén o digo. Ben, sí, efectivamente. Eu fixeime nesa casa, pero máis que fixarme na casa, fun co veciño que vive ao lado. O veciño que vive ao lado é de Valella, este home grande, forte, que anda aquí no pobo moitas veces, bueno, Valella. Enseñoume a súa vivenda por dentro. Enseñoume a vivenda, enseñoume as escaleiras, enseñoume a habitación, todo como está a casa por dentro, agrietada, que lle están metendo pois materiales, espuma e todo pa que non se lle, pa que, bueno, de alguna forma, pois mira que non se lle meta nada por aí, non? E a situación esa é complicada. Nosotros xa miramos o tema, a policía local está con ese asunto, o propietario está localizado, está informado, e a partir de aí o sinto. Sea difícil, non sea difícil, sea como sea, esa persona ten que solucionar o tema. As vallas son para o que son. Nosotros non podemos facer tampouco de outra forma, non? Antes de acabar con os trámites, sabedes que son máis lentos do que parecen, e valla temos que poñela para de alguna forma dicir, cuidado, pois, que algo pasa. Que pode pasar igual con valla ou sin valla? Por suposto que sí, pero está todo posto en marcha, todo, absolutamente todo. Igual a esa casa, Ahora vamos a iniciar dentro de pouco o tema do estanque que temos aí na zona do Salgueiro, que tamén está empezando a dar problemas serios para as fincas da parte de abaixo, e tamén temos que meternos a eso. Antes, no goberno anterior, polo que sea, pois non se fixo. Bueno, pois agora tócanos a nosotros e nosotros sabemos que eso que o temos que facer. E, bueno, e supoño que Rafael eso, que tamén o goberno anterior que tamén o saben que o temos que facer. Temos que acometernos. E o mesmo nos vai a pasar en breve cos edificios que hai en frente á Guardia Civil. O mesmo. Temos eses tres casos que algunha solución lle vamos a ter que dar. Agora xa están levando as vallas metálicas, non sabemos quen se vai ter que facer responsable desa situación, pero bueno, o que sei é que o Concello sí que ten que tomar riendas no asunto. Nosotros esas situacións creadas no seu momento polo que fora, pero ahora non se pode manter. O mismo co edificio que hai ao lado da discoteca, exactamente igual, tamén temos que tomar cartas en ese tema, e así con todo. Pero vamos, día a día. En canto á rectoral, saleu a licitación, invitamos a catro empresas locales con certa estrutura, foi o criterio que seguimos, pois invitamos a Construcciones Manolo, invitamos a Ricard, que é bueno, Alfredo de Mera, invitamos a Villasuso, invitamos a Piñeiro. Son catro empresas de aquí que se dedican á construcción e que teñen, bueno, pois unha estrutura que se necesita para facer este tipo de obra. O Consello da Arquitecta que fixo o proxecto, que o pasou ao patrimonio e deu o seu visto bueno da situación, pois do que era o proxecto, o que nos aconsellan é que busquemos unha empresa que técnicamente que sea, digamos que solvente. Buscamos desas catro, calquera dos catro, pois bueno, son solventes e son locales. Logo, saleu xa adxudicado, e a licitación saleu no seu momento, salía en 54.000 euros, 54.773 euros, foi o que salía no pliego, vamos, de contratación, según o proxecto, e adxudicouse en 41.100. Pasamos 41.100 a 54.000. Aí tedes a baixa que temos. Despois o seguinte pois xa sería José Manuel Piñeiro con 46.000, e o siguiente García Ricard, que, bueno, neste caso máis conocido por Alfredo Mera, 54.000, que foi o tipo. Construcciones Manolo, pois, decidiu non presentarse polos motivos que sean, porque non ten capacidade o mellor está facendo xa outras obras, isto hai que facelo en 2 meses e terminalo, e bueno, hai que comprometerse a isto e facelo. Pero bueno, quero vos dicir que entre a baixa que tuvemos na redacción do proxecto no seu momento, acordádevos que a baixa, bueno, tiñamos un proxectista que nos cobraba 16.000 euros, non? Nosotros neste caso fixémolo por menos de 6.000, incluída a dirección de obra, 4.000 e algo, algo así. Bueno, a baixa foi importantísima no que é na redacción do proxecto, pero é que agora na obra volvemos a ter outra baixa importante, de 41.140 a 54.000. Son moitos cartos, non? Os cartos non son nosos, os cartos son de todos os veciños, e iso non sabemos en que vai a parar. Vale? Quero dicir que todo o procedimiento, aínda que tardou, valeu a pena. Eu estou seguro que se fixera antes, casi seguro que fora o tipo, ou casi, porque a maior parte dos procedementos foron casi ao tipo e as baixas eran mínimas. Nosotros estamos falando de máis de 11.000 euros dun lado e despois do proxecto pois tamén outros, como mínimo, pois 7 ou 8.000 euros máis. Co cal, nese sentido, estamos contentos. Contentos. A transparencia está aquí, está clara. O que lles pedimos agora, que o faigan ben e rápido. A calle ábrase e xa está. Disculpas aos nosos veciños do Ponto polo tempo que se tardou, que está todo, absolutamente todo xustificado. Primeiro por temas de presuposto, despois por temas de proxecto, o proxecto que había anterior non valeu, houbo que facer un proxecto distinto, novo, aprobado por patrimonio, e todo leva tempo. Pero bueno, aforrámonos moitos cartos, e eso. Siguiente paso, meterse á obra. No momento en que acometemos e gastemos os veciños un euro deste concello, iniciaremos, si podemos, o expediente de expropiación. Se aparece a persona o dueño, pois cobraremos o que nos debe. Se non aparece, pois eso quedará para nosotros, como outras propiedades que temos por todo o concello. E nada máis, que é de todos. Non é do Ayuntamiento de Ortigueira, é de todos os veciños. Que máis, Carlos? Un robo. Bueno, todos estes robos púxenos hai uns días nas redes sociais para que vos dera tempo a facer os deberes. Supoño que alguén dos oito leería, non? Antena da Telefónica. Hai uns anos houbo unha primeira batalla iniciada por un grupo de veciños da zona do Salgueiro. Hai uns días unha enquisa dixo, co valor que poida ter ese tipo de enquisa, que éramos a segunda vila máis fermosa do Estado español, e a segunda vila máis fermosa do Estado español non pode ter no medio ese mamotreto que hai aí, esa antena de telefonía, que había que intentar sacala de aí, mandala. Que pasa? Que a Telefónica é dona dos terreos e non sei que posibilidades hai. A min gustaríame, aínda que para iso tería que presentar unha moción, gustaríame saber, que aínda non é hoxe o día, si o Concello, si habría unanimidade neste punto para poñernos todos xuntos a mirar ese tema, a mirar que posibilidades hai, porque supoño que aí haberá unha concesión para ter iso aí, ou pode estar iso de por vida, non sei técnicamente como funciona iso, pero o rogo é que vostedes que gobernan, que lle boten un vistazo a ese tema, a ver que se pode facer, si é que se pode facer algo, non? Ben, nosotros estamos totalmente de acordo. Aínda outro día un veciño se me queixou do tema da antena. Era un tema que eu non teño demasiado, vamos, veixo que hai, que me gustaría quitar, pero non sei, non me daba conta da sensibilidade que había de que, bueno, de que se retirara de aí. A min aí non me gusta tampouco. E os meus compañeiros, polo que me acaban de mostrar ahora mismo, están de acordo en manter esa unanimidade e supoño que, bueno, que xa se pronunciará o Partido Popular, pero non sei, entendo que seguramente pois, que si xa o dirá no seu momento. Solucións para eso, se a parcela non é nosa, a parcela é de Telefónica, el ten os permisos, en todo caso, pois bueno, tendríamos que comprar a parcela, tendríamos que chegar a un acordo con eles, iniciaremos levarémolo estudiar o tema. A trámite, estudiarémolo, e eu penso que aí que vamos ter todos unha postura igual que mantivemos ca planta de gas. Exemplar. Unha postura exemplar. No, quédame dúas. Sí. Se non xa lle vou gastar o tempo aos concelleiros do Partido Popular. Outro día fixo unha visita ao presidente da Diputación, Valentín González Formoso. Quería saber si acadamos algo en concreto. Xa sei que estas visitas teñen un carácter case que sempre propagandístico, porque por vir aquí non vamos a acadar nada que non se poidera acadar pois, nunha reunión que tivera vostede con el en A Coruña. Pero bueno, o caso é que lle pregunto é si acadamos algo e como está o tema da residencia das Plomouras, que posibilidades hai de que abra nun prazo relativamente cercano. Bueno, vale, no, a visita, bueno, eu explícolle. A visita que tuvo o presidente da Diputación aquí, que, bueno, recibímoslo a corporación, foi unha visita institucional. Fíxose máis veces, outros presidentes, outros concelleiros, pois, bueno, en este caso, pois, é unha visita institucional. Eu enseñei o mercado, enseñeille, pois as Promor, o tempo era o xusto, pero bueno, tampouco non veu a ofrecer nada que se non estuvera, damos, de alguna forma concedido. As Promor fáltalle moi pouquiño para terminar. Vai recibir por parte da Diputación, vai recibir unha subvención, non me acordo exactamente a cantidad que era, pero 40 e algo mil euros para terminar o que a cociña e a lavandería e, vamos, pouca cousa. Entón, a partir de aí, pois xa prácticamente pois xa pode poñerse en marcha. Pero non foi un ofrecemento do presidente da Diputación nesa visita, eso xa estaba posto a andar. Eu o que estou facendo alí é facerlle o seguimento. Ahora mismo pasou por contratación, ahora mismo está en intervención, en breve pois xa se vai firmar o convenio e xa, pois, tan pronto se lles poidan dar os cartos, pois xa terminan esa fase. E xa, listo, teñen a residencia de gravemente afectados terminada e despois teñen a parte de discapacitados, pois tamén, vai, en ese sentido vai ben. E por parte do Concello, o que decidimos é aumentar esa subvención que se lle estaba dando normalmente. Aumentámoslla na medida que podemos. Pasamos de 12.000 euros que había anteriores a 15.000, vale? O ano pasado deuselle unha cantidad superior. Despois te contesto. O ano pasado deuselle unha cantidad superior por os motivos que sean. Pero bueno, eu xa recibín o agradecemento por parte do xerente de haber aumentado esa subvención. Na medida que poidamos seguir axudando, pois lle seguiremos axudando no seu momento. Esa é a realidade, non? E nada máis, todo, vamos a ver, eu con os promotores estou pendiente deles. Vale, é un tema que para min xa dixe máis veces en varios sitios, é un tema sensible, é un tema que eu quero axudarlles en todo momento, sea a través da reforma da reparación esta de contenedores, donde poido por aí adiante vou dicindo nos ayuntamientos que temos este servicio. Si conseguimos que consigan algún tipo de contrato ca administración, pois pódenlles dar, digamos, a exclusiva para Galicia da reparación deses contenedores e pode ser unha boa cousa. Esa asociación pois vai para arriba, eso sin duda. Hailles que axudar económicamente na medida que poidas, pero hai outra axuda que estamos facendo, ou a divulgación, ou a parte comercial, que a min non me costa nada, que é máis todavía, que é o que máis agradecen eles. E por outro lado, teño pendiente, temos pedido unha reunión co conselleiro de Política Social, con Xosé Manuel Rey Varela, que tamén me reciba, e o que lle quero pedir é que de alguna forma que nos envíe pois, personas para este centro para que les poidan ter a capacidade o máis cuberta posible, entre outras cousas pois, que lle quero subliñar de servicios sociales. Estiven con el outro día na reunión do Consorcio Galego de Benestar e o que me transmiteu é que ten a agenda bastante apretada, pero tan pronto poida vir que nos vai a visitar. E ese día tamén vos vou comunicar que vai que este aquí e tamén será visita institucional e que estedes todos comigo. Vale. E nada máis. Se me permite unha pequena cousa, Sí. Efectivamente todos estamos a favor das Aspromob. O que pasa é que todos debíamos ser conscientes de que a residencia, o gasto que supón unha residencia, sabemos que hai moitas polo país que están pechadas, obras acabadas e pechadas, e o gasto que supón nunca o vai poder asumir nin o Concello, nin seguramente unha asociación. Entón, como veñen unhas eleccións galegas en breve, pois habería que cada un reclamar aos seus partidos, e despois o que gañe, ao mellor o que gañe non está aquí, nunca se sabe, porque andan moi inflados. Pero o partido que gañe debía levar no seu programa, ou entre todos acadar que levara no seu programa, que a residencia das Promor formara parte do consorcio das residencias do consorcio galego. É difícil, pero cos cartos que se tiran en estradas que non levan a ningunha parte, pois ao mellor estábamos falando de 15 ou 20 postos de traballo de calidade que non nos verían nada mal. Entón é o momento de meterlle un gol á Xunta neste ano. E por último, xa para rematar, moi breve, para cando van ser os primeiros orzamentos do goberno Muras? En breve. En breve. En breve. Tan pronto Un pleno extraordinario. Sí, tan pronto poidamos facer un pleno extraordinario cos presupostos estudiados e matizados. Teredes tempo a estudialos e incluso, pois, bueno, facer algún tipo de aportación se queréis. Rafael? Tiro. Ah, Nino, tú Vamos a ver. Perdón. Sí, claro. No último pleno falouse dunha denuncia da Croa de Dadriga. Sí. A mí hai moito tempo que o tema dos castros que me anda na cabeza, xa lle comentara a Girón hai tempo, eses castros pa telos simplemente poñelos en valor, sería a solución para, sobre todo o que penso eu, sería que foran propiedade do Concello. Para eso, eu creo que habría que iniciar un expediente, ao mellor un expediente de expropiación negociada, e que pouquiño a pouco, ano a ano, se puderan ir comprando. Porque eso está sendo un problema pos que teñen a propiedade. En San Adrián hubo que facer un proxecto arqueológico para cortar tres frados de monte, agora estáse facendo outro, e, bueno, xa que hai unha concellería de patrimonio, pois non está Vanessa, eu xa lle comentei, non está, non? No. No. E bueno, claro, ela dixo que claro, era desenvolver unha cantidad de cartos, dispoñer unha cantidad de cartos, pero bueno, eu xa digo, non vos estou dicindo que o teñades que facer, porque diredes vosotros, tamén podíalo haber feito vosotros. A min anda na cabeza hai moito tempo, xa a Varela lle dicía eu, non? Seguramente a Vanessa tamén como arqueóloga que Pero o fin o que eu quero dicir é que poñer en valor todos esos sitios é imposible. É imposible, porque ten que ser a man todo e iso costaría moitísimos cartos. Pero digo, si o Concello puidera comprar todos esos sitios, e o que hai alí xa sería máis que suficiente, e unhos accesos como Dios manda, que a xente puidera acceder a pé. E despois hai unha cousa, que son todos os castros que os hai en todas as parroquias, en algunhas hai a dous e tres, son uns miradores naturales. E de aí podíase facer unha ruta dos castros orientada ao turismo, eh? Eu creo que sería unha boa cousa, o sea que eu podía presentar unha moción e poñer unha disyuntiva de que aprobadas ou non, pero non é a miña intención esa, é poñelo aí sobre a mesa e que vosotros, que vosotros gobernantes, poidades facelo ou non facelo, non? Claro. Pero todo nun ano é imposible, Sí. pero ao mellor unha legislatura, outra legislatura, por aí ante, pois poderíamos ter algo que tuvera un valor o día de mañá. Así non ten ningún, e cada día, xa hai algúns que se espoliaron, en mera no Castro, na volta do Castro, que enfrente a Casa Andreita, desapareceu un que estaba ao lado do escolar. Hai o de Porteiro, que tampouco non se ve, que está no medio dos eucaliptos. Bueno, entonces, aí está, é iso que Desde logo un reclamo turístico é polas visitas xa solo do Casón que tuvo o brao pasado. Entonces sí que sería outro incentivo máis de visitar esta zona, aparte de todas as outras cousas que hai. Pois desde que se empezou co do Casón, que xa vai, ándame barnando a min entendes? Eu, como son moi teimudo, pois Paréceme sigo con esa miña maneira de pensar. É maneira de conseguir as cousas. E pois tiña un ruego, señor alcalde, non sei que lle parecerá, pero aí hai unha señal prohibido aparcar en toda a plaza. Sí. Eu procuro cumplila. Aínda outro día dixo ao meu fillo que sacara o coche de aí, porque as señales están pa algo, pero non se están respetando. Entonces eu creo que era mellor sacala, porque un guardia non vai ter aí pa que proíban aparcar. Entonces, pa non cumprir a señal, creo que é mellor que desaparezca. Bueno, Non sei, é unha opinión moi particular, eh? Xa o sei. Eu que non vexo, bueno, en canto ao tema dos castros, nosotros transmitiremos a Vanessa, que hoxe por motivos personales non pode estar aquí, aínda que lle gustaría estar, pero transmitiremos eso, que é o mismo que está pensando ela e que me está dicindo pois día tras día, poñer en valor toda a riqueza que temos arqueolóxica no concello, que é moi moi grande, non? E que efectivamente tamén me comenta eso, que evitaría moitos problemas. O mismo que estiman mantelo ela é máis, pero de todas formas, pois bueno, eu lle direi que eso, que fale contigo, que ven sempre pois tratar todos estes temas en conxunto. Con respecto ao tema do aparcamento, estou de acuerdo. O tema do aparcamento é, sí, temos a plaza, está prohibida estacionar, sabemos o que temos que facer cando se incumpre. Moitas veces son veciños e a min, pois eso, dáme pena poñerlle unha sanción, unha multa a un veciño que ven aquí cando se usa demasiado é pola tarde, pola mañá suele estar bastante despexada, pero bueno, sí, é verdad, eu estou para facer cumplir o orden, a policía local está para cumplilo, eu son o jefe deles, eu teño que darlles a orden de que efectivamente que a plaza ten que estar despexada de vehículos pois mañá e tarde. É un tema que tratamos no pleno, que é o máximo órgano, e tes toda a razón, pero igual que eso, pois outros temas que temos que cumplir. Agora en breve, bueno, vistes que salieron as bases para a contratación de dous auxiliares de policía local para o tempo de verano, para axudar pois tamén nas labores máis ben de organización e todo ese tema. E o que é policía local, como dixen xa noutra ocasión, tamén a vamos a reorganizar e vai a cumplir pois a función pois precisa que ten que cumplir. Neso estamos. Pero sí, estou de acordo contigo no tema da plaza. Preocúpanos en moitos sentidos, en que se estropea, se mancha, en que é unha plaza, non é un estacionamento, e bueno, agora estamos pendientes de recibir pedra para repoñer todas as pedras que están mal, que están rotas e que se foron deteriorando, tanto aquí na plaza como noutros sitios nos outros sitios do concello onde require granito. Queremos arreglar tamén a plaza das Tres Farolas, de arriba a facerlle rampa donde hai escaleiras, tamén unha demanda veciñal que xa caeron varias personas, e, bueno, alí na entrada de enfrente a Torres tamén romperon aquelas pedras e tamén hai que repoñer alí unha entrada. Estamos pa intentar solucionar unha plaza de carga e descarga para a farmacia, todas teñen menos a de Torres, pero non sabemos ben como poñela. El pídenola na entrada á calle, pero na entrada á calle os servicios técnicos pois na ven adecuada, porque cortamos unha calle peatonal e eso non nos pode facer, entón estamos buscando outra alternativa, quizás un pouco máis arriba, a zona do Banco Pastor ou por alí. No tema de circulación e seguridade vial e todo este tema, estamos intentando pois eso, por regular todo eso, pero trae disgustos, ningún. Trae disgustos porque ao que lle poñas unha multa no momento determinado, pois non lle vai gustar. Entón o vamos a advertir e a partir de aí, pois claro, temos que sancionar, non nos queda outro. Non nos queda outro. E eu sinto, pero eu prefería que a xente que fora consciente deso e que o fixera pola súa propia voluntad sin ter que sancionar a nadie. Eu creo que as sancións que temos nosotros en 10, 11 meses de gobierno que son mínimas, prácticamente nada. Pero a veces falando consigues as cousas, que é como me gusta a min, e outras veces no. Bueno, entonces, pois eso, sigue, siguiente. Que sí. No, teño, eu diría que simplemente a policía local con un papeliño advertindo, e non unha vez ou dúas ou tres, pero advirtindo, porque ou se non quitar a señal, porque No, fácil no. non é. Non se trata de quitar a señal, que sabemos que aí que non se pode estacionar. Ah, bueno. Pero trátase de que a advertencia pois ten que ser, pois eso, unha ou dúas veces e no mismo papel se indicará que temos constancia dese coche, desa matrícula e que a seguinte vez que a sanción. Aparte, esa sanción non se quita, vai a través da Diputación e como sabemos toda a corporación, pois aí é imposible quitarla, non? Non hai marcha atrás. Teño unha pregunta para o señor secretario. Non solo porque vaya a Diputación, señor alcalde. Bueno, Señor secretario, bueno, non é certo bueno, que hai casos todos os que poderían xustificar, pero non se van xustificar. Non, Non é certo que todos os concelleiros que formamos esta corporación temos a obligación de defender o concello hasta as últimas consecuencias? Sí. Nada máis. Terminaste. Sí. Pero poderías te explicar máis, non? Porque No, con esa frase que non... Con respecto ao que se falou aquí antes, por eso me sale a min esa pregunta. Pero cal era? Non... A abstención de Isabel nesas cousas, Sí. Non se pode estar a pé máis a cabalo. No, non é así. Estamos, non é así, eso, por eso quería aclararlo. Por que o tema da abstención? Porque sería un tema complicado porque formou parte desa... O farías ti tamén se estás na comunidade de veciños de San Adrián, non che quedaría máis remedio tampouco que non é apartar por quitarse o bulto de encima, é porque xurídicamente non debe estar, porque ten moitos datos anteriores e moitas situacións pasadas anteriores que ahora non as pode trasladar. Señor alcalde, Sí. eu era concelleiro cando lle concederon os montes á parroquia de San Adrián e concedéronselle unha sentencia judicial. Ben. Ao alcalde teñe que dicir un xuiz que ten a razón os señores de Loiva, os de San Adrián ou os de Mera de Arriba. É así? Sí, claro, eu xuezo que teño despois de que se aporte toda a documentación. En San Adrián tuveste suerte, polo que sea, aquí os veciños de Loiva de momento, pois non a teñen, eu espero que nalgún momento, pois que todo o mundo salga ca legalidade por diante. Eu sei o que foi a usurpación de nese momento dos montes veciñales. A mí na miña casa tamén me fixeron. Son tan sensible como a eso, como a eles en todo eso. E no tema de Isabel, eu, vamos a ver, as recomendacións que temos por parte dos departamentos xurídicos e por parte de Secretaría é que non debe estar en ese tema e que non debe participar neso porque non é, vamos, formou parte dese proceso. Non é porque ela non queira, ela seguro que quere eso e se puidera moitísimo máis. Pero, como o fai? Falar, podemos falar moitas cousas, pero como fai Isabel ese tema? Ten que apartarse. Non é apartarse, é dicir que vamos, que se houbera unha votación, que hai moitos casos, asistencia a xuicios, votación, unha cousa e outra, non podería facer. O primeiro abogado que houbera xa tumbaría o tema porque se iba a dar conta que formou parte desa comisión, desa xunta, desa asociación. Vamos, eu creo que nese momento que está máis que claro, non? Eu considero que sí. Claro. Pasa que eso hai que dicirlo á xente nas campañas electorais. É o que O que lle quería dicir eu ao principio. Hai que dicirlle a verdade á xente Pero en verdad, todo momento. Eu dixen a verdade en todo momento. A verdade en todo momento aos veciños. E volvinllo a repetir ahora mismo. Creo que é o mismo que dixen en Loiba no seu momento, que lles axudaría a recuperar o seu monte en todo o que eu puidera. E que me gustaría que o monte dos veciños de Loiba, que, cumprindo a legalidade, que volvera a ser outra vez deles. Pero hai que dar a documentación. Hai que parar cando temos oportunidade de parar, que nosotros non tuvemos. Ojalá tuviéramos oportunidade de pararvos o caso nese momento. O goberno anterior, que ahora di que a cabeza que sí e que non, tuvo esa oportunidade e non o fixo. Alfonso fixo, nosotros non o fixemos. Eso por un lado. Despois, por outro lado, un órgano superior ao noso concello, que é o Xurado Provincial de Montes, declara o monte como monte veciñal en man común. Punto. Acabouse, non temos nada máis que decir, non temos nada máis que presentar. Non temos que sacar ningún expediente de ningún lado de que aparece non sei que, non sei canto. Eso sí que foi pelea. Eso sí que foi pelea dura. E nosotros non estamos nesa situación. Ojalá estuviéramos, pero non estamos. Estamos noutra. Ese tempo, nese momento pasou. Eu expliquei no Loiva, explícovolo hoxe e volvo a explicar cando queirades. Aquí a transparencia é total. Total. E pódese rir, señor Girón, pero a culpa desta situación e a culpa de que os Río yo e los vecinos. A culpa de que os veciños de Loiva estén hoxe aquí preocupados por ese tema é súa e do seu goberno anterior. Sí, Total. El alcalde es usted. Ya, home, Haga lo que prometió en campaña. Sí, pero claro. Hágalo. Bueno, pero y lo que prometí en campaña lo estoy repitiendo. Sí, Bueno. sí, casi, casi. Casi, casi no, así mismo. Casi, sí. Bueno, ya se lo explicarán los vecinos cuando tengan oportunidad, no se preocupe. Pois bueno, cuando tenga oportunidad, claro que sí. Los escucharemos, cosa que usted Claro. no hizo. Claro. Que va, que va. Bueno, podo Sí. Voulle facer tres preguntas. Si quere mas contesta todas ou lle vou facendo unha a unha como... No, no. Vamos a ver, en noviembre concedeulles unha entrevista ao presidente de Autocaravanas, AGA, Asociación de Autocaravanas de Galicia. Xente moi interesada na apertura desta área de autocaravanas de Loiba. Gustaríame saber cal foi a resposta por parte do Concello con esta xente. E máis, se quedaron en volver a reunirse ou como foi. Isto foi en noviembre e, bueno, xa vai pa 5 ou 6 meses, non sei como quedaron. Porque tanto o colectivo desta asociación como o comercio, como a hostelería, como os veciños, estamos todos preocupados e moi interesados na xa apertura desta área. Vamos, xa me parece xa unha tomadura de pelo porque además agora mismo está abandonada. Está sin cuidar, está sin limpiar, está pa mí paréceme que, vamos, que a teñen penalizada. Eu Porque eu fun alí Enséñolle fotos da súa área, se quere, dai xustamente un ano que estuve alí. Non terminei, si quere, No, espere, eso lle vamos a responder agora. Sígolle neste Sí. tema, é unha pena porque eu voulle dicir que tanta hostelería como todo o mundo se están preocupados en non saber por qué non se pon esta actividade a funcionar, porque son un ingreso xa. Quere que lle volva a recordar? Pero Bueno, eso foi hace un ano. Non terminei, non terminei. Sí, Para a súa información, quero manifestarlle que os días 15, 16 e 17 de abril en Somozas, o Concello de Somozas, en colaboración con AGA, ca Asociación de fixeron unha promoción, ou sea, a primeira xuntanza de convivencia, que lle chaman, bueno, un rollo. Xuntaron 114 autocaravanas. Unhas 300 personas aproximadamente das autocaravanas. Pregúntenlle aos hosteleiros de Somozas se quedaron satisfeitos ou non, que xa están ordenando facer outro. Por eso que Contesto. Vamos, a mí paréceme que Pero seguramente a área de autocaravanas de Somozas non está nunha parcela de suelo rústico de protección agropecuaria. A área de autocaravanas de Somozas está peor que a de Loiba. Bueno, eso non eu, vale a de Somozas non sei como Por favor, está. señor. A de Somozas non sei É que como está. tampouco non terminei de... Sí, pero espere, ahora lle Estoulle contestando Usted deu unha autorización de facer as preguntas. Pero faiga unha e respondemos e despois... Ah, bueno, entonces xa cambiou. Usted díxome que fixera as No, tres. espere, espere. Vale, Vamos vale. responder Entonces contéstame a primeira. Cambiou como no de Loiba, non sabe? Mire, entonces a primeira era se quedaron con algo ca asociación. Usted díxome que as fixera todas, pero vamos, vamos logo polo libro. A Asociación de Caravanas, a dirección de personal, sí, señor Francisco. Atendímolo a concelleira Ana Fojón Amaseu, de feito saliu un escrito. De feito, solicitamos que, por favor, deixaran de promocionar a área de autocaravanas porque era o sea, era un problema añadido dicir que había un estacionamento de aerocaravanas que non cumple ca normativa ningunha. Xa comentamos no anterior pleno que lle había que dar unha solución urbanísticamente. De feito, o señor alcalde estuvo entrevistándose pa intentar darlle o enfoque legal a esa situación. É dicir, en suelo rústico, usted sabe que non pode facer ningunha actuación, e menos unha área de caravanas. Despois, a todo iso falta por invertir pa poñela, porque despois, retomando, porque agora véñenme máis cousas á memoria, despois falei incluso con unha persona responsable de parkings de caravanas en Valencia. Estaba, que en varias ocasións falou con vostedes. Javier, sí. Sí, que me dixo que a única solución era poñelo de categoría terceira, creo recordar. Pero pa facer todo iso, primeiro hai que legalizar o suelo. Se o suelo non está legalizado, que lle hai que dar un informe urbanístico, non se pode facer ningún tipo de actuación. Isabel, repase os papeles, que están moi equivocados. Isa. Sí. Aí habrá, Pois un momento. Aí habrá cancelilla, deixe entrar alí, Sí, e bueno. vai Tiña unha carta arreglando papeles no que levamos concello. un ano, e se eu estuvera aí, eso estaba funcionando. E por que no? Sí, pero tiña unha carta no concello por favor. dicíndolle que non fixera ningunha outra actuación. Sí, que, claro, que da Xunta de Galicia. Pero algo hai que ter. Claro. Sí, algo hai que ter, pero era ilegal. Pero iso é como a conducir sin carné, Sí. No, Home, e si pasa algo, paga o concello. Pero con todos los respetos, esta discusión la tuvimos hace un año. Lo que les pregunto es, desde hace un año aquí, ¿qué han hecho? Mirar pa poñela legal. ¿Y E cando qué han teña hecho? legal, ¿Pero qué han mirado? Ahora quedou máis fácil. Nada. Aí explica. O Nada. difícil está feito. No han mirado Como o difícil nada. está feito? No han mirado nada en O un único año. Nada. con lo que hai que Eso non é empezar verdad. non está Cuando feito. concedieron Eso non é verdad. É unha opinión que pode usted pensar. Eh? Pero os hechos están aí. Non ten ningún fundamento para dicir iso. Desde logo, eu Pero non lle vou vaya dicir ver el nin a área donde usted. vou, nin pa donde vou. Entende? Nin as miñas gestións que vou realizar. Entende? El área está cerrada. Bueno, Isabel, pero cando se abra a área de autocaravanas, abrirase cos permisos legales necesarios cousa que ustedes abriron sin ter ningún Si tuvemos sin ter ningún. E o presidente da Asociación de Aerocaravanas non tiña constancia ningunha de esas irregularidades. Ajá. Ajá, no. Ustedes en Iso un año foi no o han que el movido dixo. un papel. Iso foi o que el nos comentou. Perdona, Isabel. Tú crees que Agader nos iba a dar unha subvención si eso estuvera ilegal? Pero parece mentira, por favor. Pois eu non Non me sei veñas como con estos temas, que eso non vale. O da luz que poñías por arriba, ahora xa non é o da luz, ahora xa é o da luz. O da luz non vale tampouco. Se eu é un técnico. Pero non pasa nada, Maragoto. Vamos a ver, cando queiras. Pois venga. Cando pois queiras, metede, ven falar espabilados. comigo, preséntoche o expediente e documentación. É que, mira, Espabilade falar por o falar, tema e pon a funcionar, que é un falar por falar. Claro. O falar non ten cancelas. Bueno, entonces, se o mellor tú pensas que estaba legal. Por favor, manted o orden. O mellor pensas que estaba legal, eu apórtoche a documentación e os informes dos técnicos que me din todo o contrario. Faga un E favor, ínstote a que mo veñas pedir, que non hai problema ningún. E ves a situación. Xa sei todo eso, pero mira, pa que deran Bueno, a subvención pois parece que é que non. eso non estaba tan mal. Pasa que ustedes Está mal, pero estaba mal. Teñen algo aí porque nin limpia a teñen, eh. Aí plegárona, como dicen os catalás, e non volveron a abrir. Bien, o segundo tema. Por outra parte, que sepa, señor alcalde, que estou esperando felicitalo polo punto de información do turismo, que me dixo que lle gustaría que o felicitara o día que puxera, que preparara a plaza e tal. Estou no esperando, isto non ten tanta presa, pero que o poñera ahora. Punto de información turística? Sí, en Loiva, que díxome que iba a poñer alí unha caseta e que sí tamén lle gustaría que o felicitara o día que o fixera. Claro. Pero E o día cando o faiga, pois tamén. Pero sí, no, pero non fai falta que mo piden. E en Loiva vai unha caseta. Xa o sei. Vale, en Loiva Pois é que eu estou dicindo que me tarda felicitalo por si queda ben. E felicitalo tamén por si queda mal. Claro está. Vai Pero, quedar claro, ben. cando o poña eu felicito, por eso, Bueno, para recordar. vai quedar ben. E aparte o que vai quedar ben, pois é o servicio que temos que dar, que recoñecemos que o temos que facer. Moi ben. Eso en era ningún, para dicir. En ningún momento é verdad que nosotros, que Loiva que é unha parroquia que temos abandonada, deteriorada, que non queremos facer nada. Ahora mismo Eso téñena abandonada total. Bueno, vale. Cortáronlle o pescozo. Pero en que? Pois non sei En por qué, pero penalizaron. Pero dígame en que tema. Hombre, en todo, por favor, en En que? todo, en todo. Pero en que, dígame? Sacaron a caseta, cerraron a esa, non botan. En que? Non botan grava polas pistas, En pero se teñen todo abandonado. No, espera un minuto, espera un minuto, porque falar non ten cancelas. Bueno, non terminei, faltábame outra. Sí, pero espera que lle vou responder. En Loima, o punto de información turística vaise poñer. Ah, sí. Ben. A carretera que está da Diputación está falada para que amplíen, vale? Ben, Hasta o Picón, cando se poida facer, xa se vai facer tamén. Estamos intentando solucionar o tema do aparcamiento na área de Eso non ten nada que ver co que lle estou dicindo. Sí, espera un momento. Eso non ten nada Pero que ver. voulle responder agora. Son trámites que se están a realizar, vale? Despois, o tema dos asfaltados. Ojalá non fixera usted algún asfaltado dos que fixo. Pero voulle dicir... Fixo máis que vai facer usted bueno, toda a vida. Vale, hombre, por favor. Pero voulle dicir, ojalá algún dos que fixera non o fixera. Pero despois non fixemos asfaltados en un sitio porque todavía non entrou o plan de base de servicio, todavía non entrou o POS. Aínda temos un tempo para dedicarlle a Loiva, que lle vamos a dedicar igual que ao resto de parroquias, eh. Moi ben. Pero usted preocúpese por Loiva, pero preocúpese tamén polo resto do concello. No, tamén lle traigo. Pero non me diga, pero tamén lle pido unha cousa. Cando fagamos algo por Loiva, tamén lle digo que mo reconozcan no pleno. Claro, que me reconocer. Vale, pois eso é o que dicía antes. Eu vou no felicitar se queda ben. Bueno, pero non me ten que felicitar, ten que dicirme, tiña razón, fixeche algo. No, díxome, ten que dar enhoraboa se o fai. E iso é non facer. Se dar enhoraboa se queda ben, e tamén se queda mal, e se queda mal. Efectivamente. Cando faiga algo, dálle enhoraboa. Bueno, xa para terminar, gustaríame saber si ten algunha resposta das visitas que fixo en Madrid e máis no estranxeiro para dinamizar a industrialización aquí nesta zona e sobre todo no polígono. Estamos con asuntos. De momento non lle poido, ojalá lle puidera dar. Pero bueno, pero está en activo. Estamos en activo, claro. Bueno. Estamos en activo. É que como poñía que estaba en Madrid, máis que iba ir ao estranxeiro buscar No. para dinamizar a industrialización. Bueno, pero ese é o meu traballo, entende que me Non é que non ten, non me hai pode preguntar, pero xa lle responderei cando teña Non nos dá ningunha alegría, non hai, de momento non hai nada. Tan pronto lle poida dar alegría, vaino saber nun pouco. Bueno, a ver se o pode felicitar bueno, tamén. De acuerdo. Eu non teño nada máis. Nada máis. Que máis? Ah, bueno, yo no, más bien es un ruego también. Sí, ruego. Yo creo que desde el primer pleno les pedimos la plaza de minusválidos cerca del Concello. Ya llevamos un año, la plaza no se da puesto, la gente protesta también. Yo creo que tienen algún escrito, me parece, referente a ese tema. De gente que necesita esa plaza o que les es mucho más fácil llegar al Concello teniendo esa plaza que no teniendo que venir desde la Alameda. Entonces yo creo que es una cosa que no es tan complicado de hacer, yo creo que tampoco es tan costosa de hacer. Ya pusimos alguna plaza de minusválidos y seguimos, eh. Pero cerca del Concello no. Bueno, pero seguimos, no pasa nada. Se retiraron, pero no se pusieron. Ya lo dije, Primero se iban a poner la Alameda, después iban a poner no sé dónde, pero siguen sin ponerse. Mira, tan pronto se pueda pintar, que de momento lleva mucho, tan pronto se pueda Pero es pintar. que todo es tan pronto. Perdón, un momento. Se Tan acaba de pronto, decir, tan pronto, es que tan se pronto. acaba de decir no el pasa señor nada. Nino que se puede aparcar en la plaza del Concello y no multa. Bueno, pero a ver, pero la gente tampoco, Que la está gente diciendo? cumple las Ya. normas también, alguna gente cumple las normas. Entonces, No, es una si ves yo si veo una señal de no aparcar, no aparco. Entonces, la gente también, si ve alguna gente, o sea que no es tampoco, pónganle ustedes una plaza en Es lo normal, pero eso ya está previsto, ya se habló. Joder. No, ya está previsto hace un año y aún no la vimos, ni así está previsto, debe estar más que súper prevista la plaza esa. No va a haber una, va a haber dos. Ahí está. Bueno, Pues ya te lo digo. Sí, también, echando la casa por la ventana. Bueno, vamos a... Desde que el inicio de la democracia, en este muy noble ayuntamiento existía una pequeña costumbre. En el turno de los ruegos y preguntas se iniciaba respondiendo las preguntas que quedaron sin contestar del pleno anterior. Ahora no es así, lo cual nos parece muy bien, pero tampoco piensen que nos vamos a olvidar. Entonces, quedó una pregunta sin responder. ¿Tiene la respuesta, señor alcalde? No, dígame cuál es. Ah, no se acuerda. No, vamos a ver, seguro que me acuerdo, pero... Claro, pero sí, porque aquí igual hay algunos vecinos que no estaban y así se los recuerdo. ¿Para quién fue el dinero que se ingresó en la carpa instalada por el ayuntamiento el sábado 26 de diciembre? Ana, sí, Sí. tú mismo. Bueno, con nosotros veu falar a comisión de festas. A comisión de festas foi verdad que nos pideu para o 25 e o 31 e díxonos que iso o iba a levar Marías. Marías. Sí, Marías. Sabes quen é Marías, non? Sí, pero... Pois... No, la resposta. Vale. Pois a comisión de festas non volveu a aparecer. Marías díxoselle que fixera unha solicitud para os días que eles Acordaran facer as festas e Marías fixo unha solicitud para o 25 e o 31. Creo recordar. Ou para o 24 e o 31, non sei exactamente para que días. E despois de facer esa solicitud, Marías volveu e dixo xa que estaba instalado alí, eu din por entendido que era a comisión de festas, si poderían aproveitar o sábado 26 para facer festa tamén. E solicitouno tamén por escrito. Eu non sei os tratos que tuvo coa comisión. Que non se le Pero a quién le solicitó por escrito? A usted? Marías. A usted? No, ao concello? A mí no, ao concello. A mí no, ao concello. Solicitouno Marías para os 3 días. Non sei onde están os cartos do 25, nin do 31, nin do día 26. Nin idea. Bueno, bien, vale, vale. Polo que eu supoño, está na comisión de festas. Vale, por o bien. que eu supoño, eh? Vale, bien. Entonces, según lo que ustedes me están diciendo, el día 26 el señor Marías trabajó sin su autorización. Y el día 25 y el día El día 31. 25 y el 31 está Sí. claro que trabajó en un acuerdo para la comisión de fiestas. Se supone, sí. Lo No. Lo Lo ponen los carteles editados por ustedes. Ya, ¿eh? pero... Sí, pero ya, oiga, ustedes serán responsables de los carteles que editan. Supongo, sí. No. ¿Y? No. Sí. Sí, eso está claro. Estaba editado. Sí. Sí. El día 26 ese señor se llevó un dinero. Pues la verdad es que no sé si lo se llevó ese señor, si la comisión de fiestas. Pero vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver. ¿De quién instaló esa carpa? El concello. El concello. O sea, hay un señor que monta un chiringuito en una carpa instalada por el concello y ustedes no saben para dónde va el dinero. Sí, para la comisión de fiestas. No. Sí. Me lo está usted diciendo que fue el día 25 y el 31. Yo le pregunto por el 26. Que no lo Y yo le digo sábado 26. Yo le digo bueno, que si pidió claro. al concello ahora, la misma persona el 25, el 26 y el 31. Esa solicitud, señor secretario, ¿me puede enviar copia? Sí. De solicitarla por escrito. Por escrito, se lo solicito por escrito. Sí, hombre, solo faltaría. No, por escrito. Bien, bien. Yo creo que ya todo el mundo lo tiene claro, ¿eh? Yo sí. Pues yo creo que sí. Sí. La comisión de fiestas colaboramos siempre con ellos. Sí. Quien le trabaje la barra o lo que ponga, nosotros Está no lo sabemos. Si yo no estoy hablando de eso. Estoy hablando de un día que no fue para la comisión Pero de eso fiestas. cómo lo sabemos Pero eso lo dijo usted, que no fue para la comisión de fiestas. Porque usted instaló la carpa, señor alcalde. Ah, ¿cómo que la no? carpa sí, pero la barra no. Pero, ¿Cómo? No. Pero esto la barra le instaló la comisión de fiestas, hombre. Es de Como no, el 25 trabajó alguien para ellos, el 26 y el 27. Bueno, bien. Pero no tenemos que meternos nosotros en esos temas de, ¿Cómo? de Pero, saber pero ¿de quién es la responsabilidad Mira, de la esto? comisión de fiestas no solicitó la barra en ningún momento. Pero ustedes llegan a un acuerdo con la comisión de fiestas para 2 días. Yo hablo del tercero. Y el tercero, ¿Y usted cómo sabe? yo supongo No, que yo fue no lo para la sé, yo comisión de pregunto. fiestas. Los que lo tienen que saber son ustedes. Claro. ¿Qué no voy a saber yo? Yo fui a tomar una copa. Yo no. Claro, Pues el como un dinero vecino más. iría igual que los anteriores días a la comisión de fiestas. No. No, pero Pues eso lo estoy saben ustedes. diciendo que Pues no, ya lo porque saben ustedes mismos ponen en sus carteles dos que para la comisión de fiestas, lo voy a Porque repetir después por enésima. Por lo que yo entendí, la comisión de Pues yo voy a ver fiestas quería si otro día esa más. añadidura en un recinto pagado con dinero público es legal. Pues Mírelo, me parece igual que las demás fiestas que usted le dejó igual. Sí, bueno, está claro que el señor Marías se montó en una carpa pagada por el ayuntamiento y ya que estamos hablando de carpas, le voy a decir dos cosas para la información de los vecinos, que usted ya lo sabe, claro. A día de hoy, señor alcalde, llevan ustedes gastado en alquileres de carpa cerca de 18.000 euros. El ayuntamiento es propietario de una carpa que, según ustedes, y puede que tengan razón, no está homologada. Tanto les cuesta homologarla, que es un trámite administrativo. Llevan un año alquilando carpas, 18.000 euros en alquileres de carpas. Contesto yo. No, y a no pesar de eso, mira, si somos buenos gestores, Buenísimo. que cumplimos la estabilidad presupuestaria, cosa que usted no hizo. Muy bien, enhorabuena. ¿Eh? Enhorabuena. Enhorabuena. 18.000 euros en alquileres de carpas. Le estoy diciendo que aún con eso pero yo no le estoy cumplimos la estabilidad presupuestaria, Enhorabuena. cosa que usted no hizo. Enhorabuena. Bueno. Pero yo no le estoy hablando de estabilidad presupuestaria, le estoy hablando A ver, de es alquileres. dinero, sí, le dinero. estoy hablando, me deja terminar. Pero yo le estoy de diciendo alquilar que le una doy un carpa de una, no, 17 Le doy un carpas. dato, le doy un dato. No, pero yo déjeme terminar. Teniendo una carpa en propiedad. Espera, espera. Ahí parada, ahí abandonada, pudriéndose. Y gastan ustedes el dinero de los hortelanos en alquilar una carpa. Y una cosa más, Usted déjeme terminar. Para saber cómo está la carpa. Arréglela. Arréglela. Si está mal, arréglela. Si la lona no es Arréglela. y no puedes montar Arréglela. esa carpa. Mire, Por favor, una cosa más, señor alcalde. Nino, modere, sí. Que non No, si yo estoy moderado, eh. Xa é a segunda, Mire, xa é a segunda vez que yo digo. Nino, O outro pleno tamén. Nino, le he pedido que me dé también, cuando le pedí las facturas a la carpa, le di, porque aquí se piden tres ofertas para todo, que me dé las ofertas que usted solicitaba. No me ha dado ni una. Pero es que non tengo que dárselas. ¿Cómo que no? Si se las he pedido por escrito. Escrito. Es que no las ha pedido. Es que nos dijo que se pidiéramos eso es un trámite que hacemos en la gestión. Pero las ha pedido. Es... Sí. Las ha pedido. Sí. Espera un minuto. ¿Y por qué no me dan la información? Que soy concejal. No, espera un minuto. Señor secretario, tengo derecho a esa información. No. La he pedido por escrito. Vamos a ver, usted tiene derecho a mucho tipo de información. Pero ahí en la central de compras pedimos muchos presupuestos a muchas empresas, que es un tema de gestión de gobierno, y que nosotros pedimos precios a unos y a otros. Bueno. A veces tienen, otras no tienen. Pero le voy a decir. Pero, ¿dónde está? A mí no me Pero lo han dado, yo se lo he pedido no tengo dos que veces, ¿eh? Pero ¿Cómo que no tiene que darlo? No tengo que dárselo. Pero vamos a ver, pero no dice usted transparencia. Pero no es transparencia. Pero dice usted, me dio se le he pedido dos veces, señor alcalde, el 18 Bueno, de febrero y el 11 usted de tiene las marzo. facturas ahí oficiales, ¿no? Yo tengo que me las han Bueno, pues enviado. ya está. ¿Para quién son esas carpas? Bueno, ¿para quién son? ¿Para quién son? Para los vecinos, para sus parroquias, para sus necesidades. Sí, y para Marías, ahora. Santa... No, para Marías eso no. Eso lo dice No. usted. No, lo dijo usted, eh. No, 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 Oh, sí. No, no. Yo te Señor no, grabador, no. lo tiene grabado, ¿verdad? Sí, Menos mal. Pero Menos creo mal. que lo dije bien claro, pero lo voy a repetir. Sí. María solicitó el 25, Sí. el 31 y el 26 A usted le también. preocupa Los mucho. tres días lo solicitó Marías. La comisión de fiestas no Bien. solicitó nada. Bien, vale. Es más, por lo que yo sé, revendió en 1.000 euros lo que le dio a Marías. Eso es un trato de Marías y de ellos. comisión, vale. No tengo ni idea. Está clarísimo. Vale. Ni idea. Mire. Vamos a ver, las carpas Las le voy a carpas, sí, decir. explíquenoslo. Los vecinos en sus parroquias, pues tienen unas necesidades en determinadas zonas del año. Pa eso la compramos. Bien. Pero espere, le voy a explicar. Claro. La carpa del ayuntamiento es una carpa que está rota. Vamos por partes. El problema más gordo es que la tela no es ignífuga. La lona, no es vaya por Dios. Usted nunca se dio cuenta, la imprudencia que tuvo usted todos los años anteriores fue terrible. Le dieron la opción en su momento de poner una lona ignífuga. Y dijo que no. O Sí, eso es mentira, hombre. O dijeron que no. Usted no inventa. La lona no No vale. inventa, no inventa. La lona, escúcheme por favor y guárdeme respeto, le pido que yo se lo estoy pero guardando no a usted. mienta. Bien, muy bien. Pero no mienta. Entonces le digo, la lona no vale y la carpa tampoco. Y luego el siguiente punto que tenemos es el montaje. Ah. El montaje de la carpa lo estaba haciendo Protección Civil. Yo, si quiere, le digo lo que me informa Protección Civil con respecto al montaje de esa carpa. No es un personal especializado para hacer ese montaje. Búsquelo. Hubo varias lesiones por el tema del montaje de esa carpa. Y despois, por outro lado, nosotros en su momento, si necesitamos una carpa en este concello, pois lo que haremos será hacer un concurso y que se presenten las empresas que tienen carpa, porque no las tienen siempre y no las tienen siempre de todas las medidas. Pero si se puso carpa en alguna parroquia, entre ellas Loiva, para a fiesta de Santa Lucía, que se puso en su momento, de San Andrés. San Andrés, pues es para beneficio de los vecinos Claro, que eso es tienen sus evidente, fiestas en señor esos alcalde, sitios. que es para beneficio Lleva de los 6 vecinos. meses usted con el tema de las carpas. Y voy a seguir. mientras Luego, siga en el tema de la alquilando. central de compras, no le tengo que dar esa información. Que Es sí. gestión interna. Que no. No, señor. Que no, señor alcalde. Si usted hace un trámite administrativo, yo se lo pido, usted me lo tiene que facilitar. No, no. Y si no, pues le haré consulta por escrito al señor secretario. Pues hágalo. Ya verá si me tiene que dar esa información, sí o no. Pues Lo que hágalo. pasa es que usted no me la da porque no la tiene. Porque usted no pide tres ofertas para contratar una También lo carpa. consultó en labor. Claro. No, es evidente. A mí no me lo han dado y se lo he pedido. Pero oiga, se lo he pedido cuando le dije? El 11 de marzo, una vez. Y el 18 de febrero, hace 3 meses, hombre, por favor, por favor. Y se lo pedí por escrito la primera vez y la segunda también por escrito. 2 veces. Le voy a pedir a usted unas cuantas cosas más. No, usted pídame lo que quiera. Mire, hablando, el señor concejal de Loiva se quejaba de la situación de Loiva. Y usted le decía, bien dicho, y hay que mirar por el resto del ayuntamiento, pero el que tiene que mirar es usted. Ha dado un paseíto por las calles de Ortigueira, de Espasante y tal, ¿no? Sí, le ha dado un paseíto. Ya está, asunto arreglado, ya no le comento nada más. Nada, comento nada más. Algún día las hierbas dejarán de ver las señales de tráfico que hay, porque como crecen tanto, pero bueno, usted siga así, que así va bien. Al entrar en el ayuntamiento, hemos visto un aparatito ahí colocado que parece ser, no lo sabemos, usted, para eso le pregunto, que parece que va a ser como un control horario para el personal. ¿Es para eso? Pues sí. Muy bien. Me imagino que cuando lo pongan a funcionar, señor alcalde, dará ejemplo y el primero en ficharse es usted. Yo, va, ¿por qué? Porque usted ostenta la categoría de funcionario y que, vamos, con 5.000 euritos al mes debe de dar ejemplo a los demás. No digo yo. Yo estoy haciendo mi trabajo, digo yo. Lo hacía usted. Digo yo. No, pero, sí, pero yo cobraba 2.000 euros y usted cobra 5.000. Pero ¿de dónde cobro 5.000? Pues 3.000 del ayuntamiento y 2.000 de la Diputación. 3.000 del ayuntamiento? ¿Dónde me demuestra usted eso? Sí, hombre, con 45.000 euros, divídalo usted entre 14 pagas y le sale. Es fácil. Y de la, vamos a ver. Y de la Diputación, mire, tiene usted una asistencia a pleno. Yo del ayuntamiento cobro 2.300 euros. Ahí están mis nóminas, ¿eh? Eso es mi salario del ayuntamiento, 2.300 euros al mes, más la seguridad social. Bien, usted cobraba 1.900. Exacto. Vale. Los gastos que tengo de desplazamiento, de teléfono, de comidas... Eso ya hablaremos. No, ya se lo digo. De comidas, sí. Todo eso corre a mi cuenta. Sí. ¿Eh? Usted superaba bastante más esos gastos. Eso no es cierto. Sí. Que no es cierto, haga las cuentas. Usted tiene sus cuentas, no, hágalas, tiene sus hágalas, gastos de protocolo hágalas. y representación. Y usted también. Y tiene un informe aquí de un reparo suspensivo de la interventora por sus gastos de protocolo, que no he hablado de ellos, pero lo tiene aquí. ¿Cómo que no? Yo puedo apuntar un dato. Pero usted, un dato. Pero léalo. Puedo apuntar, no tengo gastos. puedo apuntar un dato. Que sí, hombre. Que tanto se habló de Fitur. Sí. ¿Verdad que sí? Sí, a Fitur. Era el más gasto, el mayor gasto, sobre 600 euros, le puedo decir. No, yo le voy a decir. Pues un sí. día de estancia en Fitur. Sí. Vamos a comparar, ¿vale? Sí, mira, compare. En el 2013, sí, que fueron dos personas, sí, un día, 1.663,17. No. ¿Cómo no? No. Tengo aquí de intervención. No, bueno. ya, no. 2014, puede un día, ser, hombre, mire, una persona, ¿me deja terminar? Sí, hombre, 791,35. Sí. 2012, sí, dos personas, 1.768,36. Pero a ver, el 2015, espere, señor pero Girón, que no he terminado. En el 2015 fue menos, fue usted solo, no debió estar el día completo porque fueron 540,32. Sí. 2016, que fue del alcalde, que no pasó ningún tipo sí, de gasto, la concejala de Cultura, sí, más la técnica de turismo, sí, más el técnico de deportes, sí, 1919,52. Y creo recordar que se fueron un martes y vinieron un viernes. Todos, no. Compare. No. Pero vamos a ver. Compare. Señor los gastos alcalde. suyos los tenemos todos de todos los años anteriores. Por eso. Bueno. Y son todos legales. No hay unas dietas aprobadas por este pleno y conforme esas dietas se sí, cobraban. Absolutamente legales. Usted pagaba no. hasta ¿sí o no? Y son legales. Pero están aprobadas por el pleno. Pero correcto. No son para y el gasto ese pero que usted las cobró, ¿verdad? Hombre, claro, si lo gasté, bueno, lo cobré. Entonces no diga, claro. Entonces no diga que usted no pasaba ni dieta. Pero me está usted hablando que hay 2.000 gastos ahí de dieta. O sea, Isabel, entonces, vosotros que hicisteis 4 años en la oposición, ¿no tenéis esos gastos? Yo no estuve en la oposición. No tenéis esas dietas. Monse, venís a protestar ahora. Monse, Ahora. Monse, vamos a cambiar. Yo no estuve en la oposición. El asunto está claro. Vamos a cambiar un poquito de tema. No cambiamos nada, eso lo digo yo. Bueno, yo sí estuve en la oposición. Y desde luego vamos a hacer lo que hizo el señor Girón. Echó, mientras yo estuve en la oposición 4 años la culpa de Zapatero. Pois hombre, outros 4 anos a culpa é do señor claro, Girón. De quen vai ser? De quen vai ser? Pois para min a culpa, algunhas cousas fíxoas ben, que si yo vou reconocer, porque a min gústame reconocer o que fixo ben. E verdadeiramente algunhas cousas fíxoas ben, pero a maioría a culpa é de fijo. Vale, de acuerdo, pues vamos a cambiar de tema. No cambiamos de tema, no. Ah, no. Vamos a ver, sus gastos los conozco yo muy bien. Sí, claro. Sus comidas las conozco yo muy bien. Pero publíquelas. Las publico. Claro. Pero le voy a si decir, yo lo mío también lo tengo muy claro. Y sé que a los ayuntamientos, muy claro, a los ayuntamientos, a los vecinos de Ortigueira no les estoy defraudando económicamente en nada, en nada. Por favor, pregúnteles. Por favor. Pregúnteles. Por favor, le digo que guarde respeto. Sí, Luego le digo, tengo mi salario del ayuntamiento, 2.300 euros al mes, ahí están las nóminas. Por 14. Por 14, exactamente. 14. Entonces non é Menos de lo que tenían otros sectores. Pero, le voy a decir, de la Diputación cobro mis asistencias como las cobran todos los diputados. Y por mi trabajo que hago en la Diputación. Pero las cobro yo como diputado del Partido Socialista y las cobran todos sus compañeros del Partido Popular. ¿Quién le dice que no? Pero son asistencias y gastos por asistencias. Claro. Vale. ¿Y quién le dice que no? No me eche usted a mí mis cuentas. ¿Cómo que de no? lo que yo cobro de la Diputación. Pues claro que se las he hecho, no se las voy a echar, claro que se las he hecho. Y suman 5.000. Bueno, punto. Sí, 5.000 no lo suman. Bueno, pero bueno, 4.940. 4.700. Bueno. Claro, vale. Mire, vamos a cambiar de tema. Usted yo creo que le da pena que le quiten las asignaciones a los plenos. ¿Por qué? Creo que sí. Home, señor alcalde, con todo o respeto. Creo que estamos señor alcalde, unha moi mala imaxe, eh? Mire, porque sobre os rogos non hai debate, eu xa o dixen varias veces. Señor alcalde, e isto parece Sálvame señor xa non parece sí. Vale, mire, le voy a decir, las asistencias a plenos eran, en la anterior legislatura, de 150 euros. Hay un pleno cada 2 meses, o sea, 75 euros al mes. Señor alcalde, yo le invito a un café si anda mal, hombre, no se preocupe. Mire, voy a cambiar de tema. Sí, señor Lozano, sin meterme en cuestiones personales que a nadie le interesan y a mí tampoco, pero sin meternos en cuestiones personales, ¿nos puede explicar esa baja tan peculiar que tiene usted, que le impide ir a su puesto de trabajo, pero no le impide venir a juntas de gobiernos por la que cobra asistencia? Mi baja me la da el médico. Claro. Para asistir al trabajo, estuve... Sí, pero a su puesto de trabajo no acude. Y aquí, a trabajar al concello, sí. Yo sí, sí, los actos de las juntas de gobierno ponen su asistencia, señor Lozano. Sí. ¿Nos lo puede sí explicar? Sin meternos en cuestiones personales. La baja médica laboral era para realizar mi trabajo. Mi trabajo. Ah. Nada más. Nada más. Nada O sea, más. trabajar no en el ayuntamiento puede. No me impedía otras cosas. En el ayuntamiento puede. Lo dice el parte médico. Ah. Sí. Claro. Bien, bien, bien. Bueno, pero es bueno que la gente lo sepa, que hay Hombre. Trabajos que se pueden hacer y otros que no. Hombre. Vale, vale, Lo vale. dice el médico. Entonces usted puede venir a la Junta de Gobiernos, cobrar su asistencia por ellas, pero trabajar en su puesto de trabajo no. Lo dice el médico. Eso é complicado. Es complicado, ¿verdad? Sí que es complicado, sí. Yo también lo veo complicado, pero bueno. Non quero complicar a nadie. Bueno, vamos a girar un poquito para allí. Señora concejala de Turismo, usted en el pleno anterior le preguntaba a mi compañera por las aperturas de las oficinas de turismo y usted lo justificaba, que tal, muy bien. Y llega Semana Santa y una cierra. Es decir, hoy estuvo abiertas las dos oficinas de turismo y llega Semana Santa, que claro, que no es cuando no viene nadie, y cierra una. ¿Usted cree que eso es una gestión lógica? Sí. Sí, ya está, asunto arreglado. Ya está, ya no me conteste más, con eso me llega. Porque no le interesa. No, No le interesa. No, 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 es que me llega con esa respuesta. Que en Semana Sí. Santa, de dos oficinas, una esté cerrada. Y hoy, un buen día del día de mayo, que estén abiertas las dos. Con eso me da por respuesta. Ya. Perfecto, si no lo Ya pide por No, escrito y si se me lo doy por contesto. contestado. Señor alcalde, después de un año, ¿ya sabe lo que va a hacer con la plaza de arquitecto? Sí. ¿Qué? Despois dun año, ou cando podemos económicamente, ou cando podamos económicamente, la vamos a sacar. Non sabemos si a tiempo completo ou a tiempo parcial. O sea, que aún non lo sabe. Sí, lo sé. Le estoy diciendo no que sabe la vamos si a tiempo completo, a tiempo parcial, no lo sabe, lo dijo Ya lo usted. veremos. No sé si a tiempo completo, lo dijo usted, yo no. Espere, yo le voy a repito sus explicar, palabras. hombre, que Explique, explique. Usted necesita mucha explicación. Sí, necesito. Mire, le voy a decir, si nos arreglamos con un arquitecto 2 días a la semana, pues no lo vamos a contratar por 5 días a la semana. Si vemos que la acumulación de trabajo que es muy grande, pues miraremos de tener la jornada completa. Siempre vamos a mirar del ahorro de las arcas municipales. Es lo que le quiero decir. Bien. Sí se puede. Vale, vale. Vale. Le estoy explicando, creo que bastante bien. Sí, sí, yo anoto su respuesta, no se preocupe. ¿Qué más? Hay más cosas. Del presupuesto le preguntó el señor Legarreta Se dice usted que los van a aprobar de maneira inmediata, bueno, estamos en mayo, cuando entren en vigor serán en septiembre. Sabe usted que los presupuestos prorrogados, debe de saberlo, limitan especialmente el capítulo número 6, que es el de inversiones. Esos no se prorrogan. Y entonces, pues, ¿quiénes se ven afectados por estos? Pues, en primer lugar, los ciudadanos, pero también los empresarios locales y también la generación de empleo. Entonces, aprueben los presupuestos ya de una vez, porque es bueno para todos y además así también vemos un poco la línea política que quieren seguir ustedes. Como la suya. Bueno, si fuera la mitad, señor alcalde. La suya fue excelente. Pues no estuvo mal. Lo vimos en el call center. No estuvo mal. Que logo es un tema que lo quería comentar yo bueno, sí. después. Bueno, cuando quieras. Termines. No, sí, voy. Sí. No, es porque era un tema que me comentó en varias ocasiones Legarreta. Pues ahora, venga, que es un momento. No, termine usted, que yo no tengo prisa. Y yo tampoco. No, termine su intervención. Sí, yo tampoco. Mire, el otro día realizó usted una brillante gestión en la demarcación de costas. Fue a pedirles un montón de cosas y le voy a leer la nota de prensa que ustedes, me imagino que informarían ustedes al periódico. En primer lugar, le dice que Costas va a estudiar si le autoriza un aparcamiento en la zona del Banco de Loiba. Lo va a estudiar una vez que ustedes le hagan una propuesta, ¿no? Bien. Luego le hablan usted del mal estado del Pinar de Morouzas y le dice que lo limpien el ayuntamiento. Luego le habla usted de la sendera, del sendero alargar el paseo de Espasante y le dice que no se lo va a hacer. Luego le dice usted que quiere alargar una sendera costera del puerto deportivo hacia el Molino de Marés y también le dice que no va a hacer. ¿Y qué le dice? Que lo único que tenemos, que se lo quiere tirar. Un campo de fútbol en Morouzos que tiene los días contados. Señor alcalde, brillante gestión. Le pide cuatro cosas, a las cuatro le dice que no, y pa una que tenemos, que es un campo de fútbol, le dice que tiene los días contados. Brillante gestión, señor alcalde, realizada por usted. No, le voy a explicar. Le voy a explicar. Mire, vamos a ver. Yo tuve una reunión, la cuarta o la quinta, con don Rafael Emil, que le conoce usted perfectamente. Muy bien. Bien. Entonces, yo le digo las necesidades, como cualquier alcalde de cualquier ayuntamiento, dígolle as necesidades que temos no Concello de Ortigueira, vale? Fálolle de que temos neses trámites de continuar cando se poida. Falamos de facer un paseo desde a zona do Matadero hasta o Muiño de Mareas, que me gustaría que se fixera tamén cando se poida. Fálolle de solucionar o tema das pasarelas da playa. Fálolle de moitos proxectos que temos aquí, non? Estes e algún máis que non está aí en prensa, pero son necesidades que forman parte do meu cuaderno de necesidades que temos do Concello de Ortigueira. En este momento, cal é a resposta do señor Rafael Eimil, que a pode contrastar cando queira, se non, un día que veña aquí, pois yo comentamos. En este momento non se pode facer nada, non porque non queira, é que pola situación actual que temos do goberno estatal, ahora mismo non se está facendo absolutamente nada e nadie está firmando nada. Entonces que non se pode comprometer a nada. Que el que toma nota desas iniciativas que temos, que son iniciativas, pois, para xenerar empleo e para mellorar a situación de Ortigueira, que el que toma nota. E que tan pronto poida, tan pronto teña disponibilidade, que non ten nin disponibilidade para a conservación, porque pedimos varios traballos de conservación e ni eses poden facer, que os vamos a acometer con medios municipales, entre eles autorizounos a levantar parte da pasarela da playa que está podrida, autorizounos a arreglar un pouco a entrada da playa de Morouzos que haya limpieza, bueno, cousas que temos que ir facendo nosotros co permiso deles. En canto ao parque, eso é porque lle digo, non se pode facer porque ahora mismo, pois, costas estatal, pois non ten cartos, simplemente, non? E está pendiente do cambio de goberno, cando haxa o cambio de goberno, eso queda dito e queda falado. O siguiente tema que lle vou comentar, o campo de fútbol de Morouzos, esa é unha situación que non a din a min, esa situación xa lle dixeron a Antonio Campo, xa lle dixeron a vostede e volven a dicir a min. O campo de Morouzos ten os días contados alí porque no momento que teñamos unha alternativa e unha situación económica que non lo permita, temos que poñelo en outro sitio. Como dixen, se pode ser e co consentimento dos veciños, gustaríame facelo na zona da Preguiza, ou gustaríanos. Si temos disponibilidade de terrenos e se os veciños o ven conveniente. Vale, mentras tanto, temos que aguantar donde estamos. O que non nos permite facer é ningún tipo de obra dentro do campo de fútbol. Xo repitín aquí e volvo a dicir outra vez. Eso por un lado. É o que me dice que mantemos as cousas como están, pero que non o permite, porque o que se vai facer é demolelo, si é a cargo de deles, que ese traballo van a facer eles, van a ampliar a zona de aparcamiento e o resto vaise deixar como zona de área recreativa, xuncal ou o que sea, non? Pero non se vai facer nada alí. Pero como non temos outro campo de fútbol, nin temos unha situación económica neste concello, gracias a vostedes, para poder facer ese campo de fútbol tan necesario, nin as instalacións que merece, tanto que defende o fútbol, pois quérolle dicir que temos que aguantar pois co que temos, non? Respecto Ao edificio que temos alí ao lado do campo de fútbol. A consulta foi moi clara e a última foi hoxe ás 2 da tarde. Unha chamada por teléfono a don Rafael Emil para que me volvera a aclarar de novo a ver se eu me quedaba algún tipo de duda, non? Nosotros aí temos un edificio que pertenece a Costes. Cedeuse ao Concello de Ortigueira. Autorizouna a facer unha obra que, bueno, eu vexo ben, non teño problema ningún nese tipo de iniciativa que tuveron no seu momento, pagouse con unha subvención, que por certo acabámola de pagar hai pouco, a Construcciones Manolo. Ben, ahora ven o seguinte, o uso do campo de fútbol, o uso desa edificación. Eu, xa nunha entrevista, nunha reunión que tuve con Rafael Emilio, comentei. El me dixo que non podía ser. Hoxe falei con Valentín, co presidente do club de fútbol, e antes de volvemos a tratar ese tema, volvinlle dar outra chamada por si acaso, para ver si hoxe pois tiña máis suerte que daquela vez ou se hoxe as cousas podían ser de outra forma, había algún tipo de solución. Esa instalación non se pode integrar dentro do campo de fútbol, prohibido totalmente por Costas. Estamos en zona de dominio público terrestre, en esa zona non se pode tocar. Despois, o uso que se lle pretende dar. Na visita que fixo aquí don Rafael Emil nos lo deixou moi, moi claro. Ese destino de os rendimientos que poidamos ter dese establecimiento, do que queremos facer aí, teñen que invertirse no que é a recuperación de toda a zona esa da playa, pasarelas e tal. Manuel estaba comigo na playa, diante de Rafael Emil e do técnico que viña con el, non? Ben, eso é o que nos dixo no seu momento. Siguiente pregunta. Esa cafetería que temos aí, que está montada en estrutura, pódese ceder ao club de fútbol para o seu uso, que se falou naquel momento? Non, non se pode ceder. Non se pode ceder ao club de fútbol. En todo caso, o que habría que facer sería sacar a concesión, pagar o canon a Costas, ben, pagarlle o canon e despois nosotros sacaríamola, isto Rafael Emil hoxe a mediodía, se quere vamos a Coruña os dous, non hai ningún problema, e falamos con el o mandamos que veña aquí e eu o chamo. El me dice que o podemos sacar a concurso como calquer outro tipo de edificio que teñamos e, bueno, pode ser que se presente o club de fútbol ou alguén que demostre, bueno, que se queira presentar, no? Que queira levar o tema de hostelería. Pero que teñen que garantizar? Teñen que garantizar o uso público. Os baños teñen que estar abertos, o uso, uso é público, teñen que atendelo. A directiva do club de fútbol vai ser capaz de atender ese establecimiento e ese local? Non vai poder atender. Vai poder contratar unha persona pa que lle atende todo eso? Resultaralle totalmente inviable. Isto foi o que falei con Valentín a mediodía. Logo, podémoslo sacar, pero vamos, sacamos ese tema, sacámoslo como unha cafetería, pero digamos que no tema do fútbol, que favor lle facemos? Porque a persona que o leve, pois vai traballar a cafetería, e cando haxa un partido, suerte pa el, pero vai ter o club de fútbol rendimientos desa instalación? Non. E gustaríame saber como quería facer vostede. No, se lo Como quería facer vostede Eso eso, con todas as autorizacións de Costas. Sí, con todo. Con que todo. nadie te duda es que si yo estuviese ahí sentado, eso estaba funcionando para el club de fútbol. No. Señor alcalde, trabaje, trabaje. No. Y resuelva no. y haga algo, porque lleva, haga algo. O que pasa pero no se lo dé el fútbol, no se lo dé el baloncesto, no se lo dé el piragüismo, pero póngala a funcionar. Claro. Claro, que lleva un año ahí parada, señor alcalde, haga algo, No, lo que usted quiera, que para eso es el alcalde. Falar é moi fácil. Pero hágalo. Sí. Pero sigue parado. Vouno facer cando vexa seguro o que vamos facer e cando sexa interesante. No estamos todos jubilados. Interesante para todos os veciños do Ortigueira. Efectivamente. En ese momento o vamos a facer. Otro año. De momento tranquilícese que eu levo 10 meses e usted 7 anos. Le preguntaré el año que viene, a ver qué hace con él. Cando queira, Mire, xa o verá. vamos a ver si le suena quien dice esto de vez en cuando. El que quiera hacer algo conseguirá un medio, el que no una excusa. Le suena, ¿verdad? Yo. Ah, lo dice usted. Bueno, pues el señor Legarreta dice que no le iba a hablar de la rectoral y yo tampoco le voy a hablar de la rectoral, porque usted, utilizando la demagogia que es habitual en usted, cuando le preguntamos por qué cortó la calle, usted se nos pone a hablar de la rectoral. Yo no le hablo de la rectoral, le hablo de la calle. La Por calle, seguridad. No. Sin ningún informe técnico. No. Sin ningún informe técnico. Y usted, que yo sé que le aburre esta pregunta, que siempre resopla cuando se la hago, pregúntele usted a los vecinos que llevan un año con la calle cortada por una decisión caprichosa suya. No. Caprichosa No, señor. suya. No hay ningún informe técnico que le dijese. Que había que cortar la calle. Non tenemos un informe técnico con riesgo de derrumbe. Claro. No. Cortar la calle. No me hable de la red toral, le hablo de la calle. No hay nada que se lo diga, Pero vamos señor a ver, alcalde. Señor Girón. Es una decisión caprichosa suya. Y lleva un año. Y usted dijo señor que lo Girón. arreglaba en 5 minutos. No, una ¿Se acuerda, no? Está escrito en... ¿Cómo le llaman eso? Facebook, yo no utilizo esas cosas. Facebook o... ¿Cómo se llaman esas cosas? O, bueno, no sé. En algo de esos que escribe Pero usted. Yo no. Si lo Esto sabe. lo arreglo yo en 5 minutos. Bueno, pues van un año, señor alcalde. Mira, otra cuestión. Espere, espere. Menos mal que no lo solucioné en 5 minutos, Oh. porque el plato me lo tenían bien servido. Sí. No, Y eso lo sabe usted también, ¿eh? Sí. Menos mal que no lo hice. Menos mal. Vale, pues porque si no, no No, iba a estar ahora que no mismo lo aquí, hizo. que iba a tener que dimitir. Que no lo hizo, es evidente. Pero bueno, le voy a decir, tenemos un informe del arquitecto que avisa del riesgo de derrumbe de esa edificación. La calle tiene 2,5 metros de ancho, no tiene más. Cualquier persona que pase por allí, en un entierro o cuando sea, tiene riesgo de que se caiga y que haya lesiones. Y tomo las medidas de seguridad que considero que son necesarias, no capricho. No capricho. Y los vecinos eso lo entienden perfectamente. Usted ahora, desde ahí, desde el sitio donde me sentaba yo hace 4 años, puede decir mil cosas. Puede decir lo que quiera. Sí, se las digo. Ya las dice, Claro. pero diga cosas sólidas. Sí, se las y digo, aparte, sólidas. yo le puedo decir que con 7 años como alcalde, su nivel de oposición tenía que ser muy superior. Sí, bueno. Muy superior. Pero eso lo tienen que decir los vecinos, no usted, hombre, mire. Porque el que lleva con la calle cortada es usted, un año, no yo. Sí. Yo solo se lo pregunto, que por qué dijo usted que lo arreglaba en 5 minutos y lleva un año y no lo ha arreglado. Porque la situación que Ah, que tenía la usted situación. planteada Ah. era ilegal y yo no lo quise hacer ilegal. Ya, vale. Corta la Vale, muy bien. Mire, para que veamos cómo es usted de coherente en sus decisiones, señor alcalde. Vemos estos días en la prensa que saca contratación 2 auxiliares de la policía local. Hace muy poquito tiempo ha dado usted una comisión de servicios a un policía local con plaza en Ortigueira. Sí. Y ahora va usted y, digamos, lo echa. Y ahora va y coge 2. Sí. Coge 2. Entonces, 2 que ojalá que tengamos suerte que conozcan Ortigueira, porque si no, cuando acabe el contrato van a seguir preguntando por dónde se va al ayuntamiento. Aparte de los gastos en uniformidad y en el toma del material que va a tener. Entonces, ojalá que tengamos suerte que conozcan Ortigueira, pero es solo para indicarle lo coherente que es usted y su gobierno en las decisiones. Ya le contesto. Eso ya le contesté hace tiempo. Le digo la falta de nivel de político en posición porque me repite las preguntas de los otros plenos. Esto ya se lo contesté. Pero es que Espere, espere, no, espere un momento. Que no hace nada, entonces no puedo sacar temas nuevos. Le voy a decir, no, vamos a ver. Como no Le hace voy a nada. decir lo que hay, mire. Tengo que volver a Ese señor pidió cambio por comisión de servicio por su situación personal. Bien, como cualquier, y como los que hizo usted muchas veces, ¿eh? Que tiene no Ah, sé sí, cuántos pero por yo no ahí. contrataba auxiliares. Vale, vale. Pero espere, ¿los auxiliares cuánto cuestan? Usted sabe. 2 meses que los vamos a tener, ¿cuánto nos van a costar? 4 meses. 4 meses es lo que están las bases. Claro. Los vamos a tener el tiempo que consideremos que son necesarios. Son 4 meses, son 4 meses. Es lo que pone. Vale, muy No bien. lo sé, que me lo Pero, usted. ¿cuánto nos van a costar 2 auxiliares durante 4 meses? ¿Y cuánto nos cuesta un policía local durante todo un año que nos arreglamos con 2, No. de momento? Y cuando nos arreglemos ya se lo diré. Muy Esa persona que pidió por situación personal un cambio en comisión de servicios, se le concedió. Vale. Pero que usted también lo hizo muchas más veces Sí, y cualquiera lo va a pero hacer. yo no he contratado. Pero es que esto ya se lo respondí, señor Girón. No, es volver a lo mismo. De los policías locales, no, porque salió esta semana. Continúe. Continúo. Porque además, uno de los trabajos que podían hacer es, mira, le pongo un pequeño ejemplo. El domingo día 13 se celebró en esta plaza la bendición de la borriquita. Como según alguna concejala de ustedes, ustedes son laicos y no tienen nada que ver con la iglesia, pues claro, pues ese día allí no había ninguna presencia de la policía local y se daba la circunstancia de que estaba el señor cura pues haciendo los trámites de esta bendición y los coches andando y aparcando por allí. Entonces, cuando haya algún acto religioso, le pido por favor Mire, que colabore con él. Le voy a decir, mire, Ese día no había nadie, en el tema de la condición religiosa, yo creo que es un tema que usted no debe debatir ni debe de tratar, ni entiende tampoco si Se lo voy a decir. Usted no sabe, si no so, yo, para empezar, yo no soy laico. Y como yo, pues hay varias personas aquí que no son. Y usted, pues no lo sé, creo que tampoco. Si hay alguna, puede ser, se le respeta. Pero no so, le voy a decir, pero usted no tiene ningún derecho a decir como ustedes son laicos. Eso, no dije, como dijo una concejala suya. Vale, pues, puede ser, claro. Pero ese es un tema que es una condición religiosa que puede tener pero dijo un hecho. esa persona. No hizo, pero no quiere decir... No la juzgué. Vale, pues es que no lo haga. No lo hice. No lo haga. No lo hice. Y en los actos que celebra la Iglesia, usted si se fija, yo estoy siempre, mantengo mi orden, intento mantener el orden cuando podemos. En estos actos pudo ser que en ese momento hubiera algún fallo de coordinación. Cuando la policía local no puede, está Protección Civil, que colaboran las dos partes perfectamente, pero no hay más problema. Usted puede tener mucha más experiencia en estos temas. Nosotros en algún tema, por supuesto que vamos a fallar. Vale, muy bien. Mire, el periodo medio de pago a proveedores. Yo ya sé que ustedes me van a decir que había un montón de facturas y todo. Lo que ustedes, el discurso que usted también se repite en eso, tal, no, vaya cambiando el discurso ese porque ya cansa. Pero siga. El periodo medio de pago es muy sencillo, lo dice la expresión, es la media con que se pagan las facturas. Cuando yo me fui, eran de 18 días, en el plazo legal. El informe que publican ustedes ahora es de 118 días, 4 meses. Usted cuénteme todas las batallas. Entonces no me Sí, no. Pero es que yo sé que me va a contar una batallita. A ver, pero la cuéntela. batallita pero viene, el viene periodo dada, la batalla no es una heredada, batallita, es un pero hecho. No, heredada, no heredada. Pero ¿desde heredada cuándo viene heredada? Usted. ¿Me permite? Sí, no, déjeme acabar la pregunta. Heredada, ¿desde cuándo? Yo sé que ustedes se van a remontar al siglo XIX, pero es que la cuestión es, ¿por qué yo pagaba en el plazo legal y por qué ustedes se van a los 4 meses? A ver, señor Girón, centrémonos. Céntrese usted y pague. Céntrese usted y pague, A ver, pague a la gente. Vamos a ver. Señor alcalde, eu abandono a sesión. Pero que teño o concello. Hai que moderar os plenos, non hai debate sobre rogos, non hai debate sobre as preguntas, porque entón isto non pode ser. Entón, sentindo moito, eu abandono. Pregunta me responden, claro. Como un acto de protesta. Non, non é unha protesta contra... Estou dicindo que hai un rogo, unha pregunta. Hai unha pregunta, hai unha resposta. Claro. Non se fan debates, eso di a norma Pois desta corporación. Estou disposto a respetarlo. Por suposto. Boas noites e perdoade, vos seguirei en vídeo a todos. El periodo medio de pago de 118 días viene dado a que los 330 y pico mil euros que se aprobaron en el reconocimiento extrajudicial de crédito en el anterior pleno se pagaron en abril. Con lo cual, el periodo medio de pago del primer trimestre es enero, febrero y marzo. No cuenta abril. Por eso hay los 118 días. Y lo de sus 12 días o 18 días, ¿quiere que le diga cómo hacía su periodo medio de pago? Sí. Mira, dígamelo. Traigo estas facturas. ¿Cuáles? Ay, ahora no las metamos. Vente dentro de 5 meses, ¿eh? Vente dentro de 5 meses. ¿Las ha pagado usted? Algunas sí, mira, ya te tengo aquí alguna, mira, las del 2014. ¿Cuál? ¿La de los 100 euros de las sardinas? No, 1340 del 19, del 12 del 14, que corresponden creo que a unas cerraduras. ¿Y cuándo se pasó esa factura? El 19 del 12del 14. No, ¿cuándo entró por registro? El 19 del 12 del 14. 14. Estaba Sí, fue un error, ya lo sé. ¿Cuánto es un la error? factura, señora concejal? 1340,23. Y después tengo otra de 350 del 9 del 9del 14. Otra de 350.000. No, pero se le extraviaron 400.000 euros más. Que no, los ha pagado usted. Sí. ¿Ha pagado usted esos 400.000 que dice? El reconocimiento extrajudicial. ¿Los ha pagado? ¿Ha pagado Vodafone? ¿Ha pagado Movistar? ¿Ha pagado el consorcio? No, ¿verdad? Pero, ¿a que no? Pues esos 400.000 que dijo que eran de eso. ¿Los ha pagado? No. Así que por algo sería que no se pagan, ¿verdad, señor alcalde? Por no, eran de mucho más. No tenemos ahí la relación, tengo un informe de intervención. Los de Vodafone no están. Tengo el informe de intervención de la interventora anterior donde dice dónde estaban esas facturas. Tengo todo. Mire, usted lo dejó claro en el anterior pleno. Usted prefiere la gestión de otros alcaldes y criticó la gestión de Antonio Campo y la mía por invertir en el bienestar de los ciudadanos. Pero mire, con esa política de no pagar a la gente, gestiona usted un banco, hombre, y no un ayuntamiento, señor alcalde. No. Tenía una pregunta para Vanessa Trevín, pero como no está, pues la dejaremos para el siguiente pleno. Por mi parte, nada más. Muchas gracias. Nosotros pagaremos al día, tan pronto podemos pagar y se lo explicaremos rápidamente. Sí. De momento estamos pagando al que tarda 4 meses en cobrar, explíqueselo. Pagamos sus consecuencias. Pues usted no se lo explicó al que lleva 2 años. Sí. Sin más. Que se lo tuve que explicar yo. Lo de las sardinas usted sabe que mintió. No eran sardinas, eran jureles. Bueno, muy bien, de patacas cocidas, mire. Y entró.